Galicia é un país onde os mitos seguen vivos na memoria e na voz das súas xentes. Un territorio construído culturalmente ao longo dos séculos, onde cada pedra, cada regato, cada fonte, cada cova, furna ou xacemento arqueolóxico ten a súa historia e pode ser o lenzo sobre o que se teceron fantásticos relatos, transmitidos por milenios, de xeración en xeración, configurando a nosa cosmovisión como pobo. Son as lendas e mitos que configuran a historia sagrada dun pobo que habitou e habita este mascarón atlántico de pedra e salitre, o país da Moura. Unha terra habitada por un pobo visible, o galego, pero tamén por outro invisible. Un pobo de seres encantados, criaturas fantásticas e razas míticas, como os mouros, que atopan nesta paisaxe antiga o maravilloso acubillo para a súa existencia. As mouras, tamén coñecidas como donas, damas, señoras, señoritas, princesas, raíñas, encantos, son mulleres encantadas. Xeralmente mulleres de enorme beleza resaltada polo seu cabelo roxo ou loiro, a súa pel branca e as súas meixelas rosadas. Represéntanse, ás veces, como seres sensuais, sedutores, pero tamén perigosos. Outras veces, como poderosas raíñas, pero tamén como unha bella de forza sobrehumana. Claro, é que o personaxe da Moura é un personaxe moi complexo da nosa mitoloxía, probablemente sexa o máis singular da mitoloxía popular galega. En toda a xeografía, en todos os espazos vinculados ao pasado hai ou se fala de mouras. Nese sentido, eu sempre vinculei a Moura a unha divinidade femenina relacionada co tempo meteorolóxico e co destino dos humanos. Probablemente teña moito que ver porque o nome Bella vai vinculado a outros elementos da mitoloxía popular, como pode ser o arco da Bella, a orca Bella, etc., etc., non? Primeiro, a miña abuela, cando falaba delas, falaba moito de señoras, non? Ela, como era unha campesiña, traballaba moito, moi duro, elas vía como alguén moi importante. Nunca mencionou a palabra deusa, porque para ela só existía un dios, pero decía que eran unhas mulleres que tiñan... Non falaba tampouco que eran malas como as bruxas, ela diferenciaba moi ben o que era unha cousa e outra. Decían como que eran sabias, non? Como che poñen a proba. Decía que había que enfrentarse a elas para medrar, e que a avaricia non era boa para ninguén, que había que ser humilde. Miña nai describía as mouras como mozas altas, rubias, guapas, de ollos azuis. E meu pai dicíalle, como ela ten así, ti descríbela porque a túa filla é así. Non, ela dicía que iso describían os antigos, como mozas moi guapas e bonitas. Por iso a Moura, nas lendas galegas, non sempre se nos presenta do mesmo xeito nin fai sempre as mesmas cousas. Ás veces, a Moura aparece como unha divindade ou xenio feminino das augas, outras como unha gardadora de tesouros encantados, como máxica fiandeira e tamén como constructora de monumentos. Na fervenza da candea branca saen tres rapazas a peinar os cabelos cuns peines de ouro. Estas rapazas chámanse Ana, Xoana e Viviana. Imos falar das mouras, que é o numen máis importante da mitoloxía popular galega. Cando falamos de mouros e de mouras é unha diferencia moi importante, porque os mouros son un colectivo, pero que, digamos, que
como colectivo é unha cousa moi xenérica, mentras que a Moura ten unha individualidade moito máis definida, moito mellor marcada. É dicir, que se falamos dos mouros e da Moura, non é exactamente falar do mesmo. A Moura ten moita máis precisión, ten moito máis matices. A Moura é un ente que se aparece nos xacementos arqueolóxicos, nos petroglifos, aquí mesmo, no Outeiro das Mouras, se aparecían mouras que, ademais, están relacionadas co mito que se transforman en serpentes, que é unha das variantes dos relatos de mouras. Se aparecen en castros, naturalmente, se aparecen en mámoas que elas mismas construen traendo os chantos, as lousas en riba da cabeza, ao mesmo tempo que son capaces de ir fiando coa roca e co fuso. Pero aparte dos xacementos arqueolóxicos, se aparecen perto de penedos con unha fasquía especial, moi especialmente nas fontes e nos pozos. Os pouzos se consideran na tradición popular galega como un punto de comunicación deste mundo co outro mundo, co alén. Entón, aí está a faceta subterránea, a faceta quizá funeraria da Moura, das moitas que ten. Estamos nun lugar moi especial, o que a xente denomina a Igrexa da Preta. Aquí onde vive a Moura, no interior da montaña, ela entra e sae por este buraco en forma de serpe e desde aquí sobe ata o alto do castro e senta na súa cadeira, a cadeira da Moura, a peitear os seus cabelos co peite de ouro. Este é un lugar orientado cara ao nacente do sol e polas mañás, contábame Herculina, a Moura sae do seu acubillo e ponse aquí, na orientación mesmo do sol, e cando o sol sai por detrás das montañas que hai ao leste, ela abre os brazos e invoca ese sol, todas as mañáns. A xente, decía ela, tiñalle medo, e cando a miraba neste lugar, realizando esa invocación, fuxía polo medo que lle tiña. A Moura pode ser unha moza fermosa, unha raíña ou señora, ou unha vella. A Moura, como moza, é o aspecto máis frecuente co que se nos amosa nas nosas lendas. Deste xeito, a Moura descríbese como unha fermosa moza, de loiros cabelos, que se peitea incansablemente con peite de ouro e que atrae coa súa beleza os mozos que se atopan con ela. Non son poucas as lendas onde a Moura se representa como unha raíña ou señora, que habita nun fabuloso pazo agochado baixo un castro. Ela garda grandes riquezas que adoita ofrecer a cambio de algún tipo de trato, favor ou proba. Ela é a poderosa dona e señora da terra. E aquí nos montes de Grou e do Casal, son os montes de Grou e do Casal que chaman os castelos. No monte dos castelos hai un castro, son moitos penedos, e no cima dices todos penedos hai un penedo enorme, unha pedra, pero é unha pedra enorme que é a pía, que para subilo é bastante alto. Nós, de pequenos, e desde sempre que eu acordo meu pai e meu abuelo, cortaban un piñeiro e puñase para faer de escaleira. E no cima do penedo hai unha pía, entón se dá auga evidentemente da chuvia. E ao redor desa pía hai unhas formas como se foran asientos. E hai unha silla que é moito máis grande, máis ben feita, como se fora un sillón, digamos. Como se fora do mandamais, do jefe da tribu. E aquí contouse sempre que ali que era onde se faían as xuntanzas do que mandaba no seu pobo ou no que fora. Por eso se ve aquí outra silla, hasta parece que ten o respaldo porque foi labrado na pedra, a pedra ainda queda para arriba, sobe para arriba, e as outras non, están máis, son baixas, son baixiñas. Entón ali contan eso, de que era onde faían as reunións, as xuntanzas do seu pobo, estaban todos ali ao redor. Despois hai, nun penedo máis abaixo, pois nunha pedra desas, hai unha puchanquiña así pequeniña, moi ben feitiña, que dicían que era, que levaba a cara ali todas as mañáns a reina naquela pía, que aquela pía que era da reina. En teoría debía de ser a jefa a Moura, porque é a pía da Moura, non é a pía dos mouros. Sempre se dixo pía da Moura, por eso tamén din, onde lavaba a cara era a reina. Non era tal reina, sería tal jefa. Sería ela, non el.
paraxes naturais maravillosos e misteriosos, como algúns ríos, fontes, covas, palas ou montañas. Penedos figurativos e formacións rochosas colosais que parecen obra sobrehumana. Xacementos arqueolóxicos ou monumentos históricos de orixe incerta. Castros, petróglifos, mámoas, pedrafitas, dolmens, castelos... Todos estes son lugares onde sigue habitando a Moura. Pois a miña avoa contaba que mouras había por todas partes, igual que mouros, que vivían debaixo da terra, que tiñan os seus palacios, os seus túneles, e que incluso se escoitaba música, moitas veces. Tamén dicía que esas mouras aparecían en determinadas épocas do ano, non sempre. E se lle aparecían moitos mozos, incluso máis que as mulleres. Nesta zona falaban moito dos mouros, pois calquera cousa que non era así como moi tal, falaban dos mouros. Entón, por exemplo, aquí no Val do Medo hai uns montículos que supónse que antes eran unhas minas romanas, pois, por exemplo, ali falaban de que os mouros enterraran unha trave de ouro, entón a xente que iba a buscar. Pero claro, da Moura só quedou ese pequeno detalle. E, por exemplo, da Aira dos Mouros, pois falaban de que vivían ali e que estaban ali. Do Burato do Mouro hai unha lenda ou unha superstición así tal que dice que pois un señor, aparte que sempre lle poñen o mesmo nombre porque falando como a xente, o señor Vicente de Palloso, que pois claro, era pois un señor. Eu falei cun señor que ten 84 anos e xa lle falaba a súa abuela do señor Vicente, con o cual, imagínate, que se había metido no burato, que levaba unha esquila porque quería saber que había ali. Entonces, o rollo era que os mouros falaban en castellano. Entonces, cando estaban abaixo, o sea, ele levou unha esquila para, pois, unha corda para que os outros o tiraran por il. Era algo así de como, xa tenemos la carne, pero falaban en castellano e eles, claro, eles en galego, pero os mouros falaban en castellano, sempre se lle dá ese de que falaban en castellano. Calquer cousa sobrenatural ou que o mellor unha pedra ou tal, iso todo era dos mouros, sempre aquí falan moito dos mouros. Todo é dos mouros menos a Peneda, que a Peneda é da Moura, e o outro é a Aira dos Mouros e o Burato dos Mouros. Estamos situados encima do Castro de Negros, un castro que domina todo o que é o val do río Maceiras, por onde discorre na actualidade tamén o Camiño de Santiago, a anterior vía romana Perloca Marítima número 19. Ao fondo temos o Concello de Redondela, a propia vila, e máis ao lonxe está o mar. Estamos precisamente situados encima dunha pedra a que a xente lle chama a Silla da Moura, a cadeira da Moura. E ten unha particularidade moi interesante. A Moura vive no interior da montaña, guardando os seus tesouros. A xente da Comunidade de Monte contábame que dentro desta montaña, dentro deste castro, hai unha igrexa de ouro, que ten un altar de ouro, e que todos os obxectos que hai dentro desa igrexa son de ouro tamén, e están guardados pola Moura, garda ese gran tesouro. Ela sobe para aquí todos os días e senta nesta pedra a peitear os seus cabelos loiros, co seu peito de ouro, como é atributo de todas as mouras. E esta pía que temos aquí diante é o lugar onde ela deposita todos os seus obxectos. Tamén contan as persoas que forman parte da Comunidade de Monte, con quen vin por aquí en varias ocasións a visitar estes lugares, que a Moura tiña encima do castro un gran castelo, noutra ocasión dixerme un palacio, e que nese castelo tiña unha cama de pedra, esta cama de pedra. Como moitas outras que hai por Galicia, usaban as parellas que non podían ter fillos na casa, viñan ata aquí, ata o alto do monte, e deitábanse nesta cama de pedra para intentar procrear. Eso vai vinculado a que decían que a Moura, cando vivía no seu palacio, tamén atraía a todos os homes que se achegaban a él e deitábase con eles nesta cama de pedra. Bueno, isto é a cova do Encanto,
que como vedes é unha cova que sale ao mar, é unha cova moi impresionante. E aquí o que se di é que aquí era onde vivía o encanto que era, como todos os encantos, unha muller de loira con un cabelo largo que peinaba en esta cova, se vía como peinaba os cabelos con un peine de ouro. Bueno, o entorno este onde estamos, que posiblemente sexa un castro, de feito aí hai uns foxos que parece que indican que son un castro. Todo este conxunto chamase o Forno dos Mouros. Está o Forno dos Mouros e dentro do Forno dos Mouros está esta cova que é a cova do encanto. Aínda que en Viveiro, repito, que se conoce máis ben como a cova da Doncela, que, bueno, que nós pensamos que é unha forma que tuveron para facer máis digerible a xente da vila de Viveiro o mito este do encanto. Bueno, é un encanto eso, típico da muller loira con un peine de ouro e que se exhibe a súa beleza para atraer a xente para encantala. Estamos na coñecida como Casa de Xixobal, no monte que hai entre Beneso e Nebra. É unha rocha, un gran penedo asociado con numerosas lendas, e a máis coñecida polos veciños é a que conta que aquí vivía un home, unha sorte de mendigo, fuxido da xustiza, e algúns din que incluso que era o home do Unto, outros din que se chama Xixabal, e por iso a pedra se chama así. Cando el morreu, apareceu outra muller no seu lugar que era María a Monxa. María a Monxa era coñecida como unha bruxa, porque era quen de saber cando os veciños iban a morrer. De todas as versións que se contan sobre esta pedra, quizáis a máis antiga, sexa a que fala dunha abella bruxa, a veces fan a referencia que era bruxa, que nesta pedra, debaixo dela, tiña agochada un tesouro. E a abella era coñecida en toda a comarca, este é o lugar de Padín, e chamábanlle abella de Padín ou a bruxa de Padín. E cando había alguén na aldea que se tiña por bruxa, por mala persoa, os veciños decían: arre carallo, inde máis bruxa ca de Padín, ou mira que é mala, inde máis mala ca bruxa de Padín. E a abella que habitaba aquí e que escondía o tesouro era a referencia das bruxas do lugar. Esta versión da abella de Padín contouma unha muller maior de Mantoño. A miña avoa contaba outra versión, a de que era un home e unha muller que habitaban aquí dentro, e os buratiños que vemos na cachola eran as alacenas onde gardaban os seus enseres para vivir aquí. Curiosamente, un velliño daqui de Beneso, a descripción que me dou de María a Monxa, era como unha rapaza moi alta, moi guapa, co pelo moi longo por debaixo da cintura, aínda que un pouco desamañada. Esa descripción parece entroncar coa descripción típica que damos para a Moura. Ai, si, as Mouras alá arriba, pero iso era ali mesmo a pasar a cachada do vello. Ali había as Mouras, iso teno dito miña nai, e máis na Ponta do Batán. Miña nai falou da Ponta do Batán que ali a afinada de súa nai, que viña sendo miña abuela, que mirara unha muller vestida así, reta, coa roupa aclada, pero diz que unha muller moi guapa, moi elegante, con unha flor na boca, e que lle saliu a miña nai, a miña abuela. Pero enseguida que se escondeu, que xa non se mirou máis. Daquela que había moitas cousas desas, ali quixeron partir aquel outeiro e non foron capaces, Toca o buxal, que ten así uns buraquiños de meterlle uns rillos, pero a pedra non partiu, Si, ali tamén decían que aparecíamos, eu, Dios me perdone, nunca as mirei, pero decíanos. Antes había moitas cousas que che vou decir, como eu tamén as hai agora, pero a xente non está tan enfocada nesas cousas, e non lle dá mérito, ou non sei. As obras do pasado máis remoto son en Galicia obra da mourindade e a moura faise presente nas xeografías máis fascinantes, na natureza máis salvaxe e evocadora. Estamos nas Anzas, no concello de Ribadeo, estamos na pena do encanto, unha pena ao lado dun río, e que fai un paso, o único paso que unía dous povos, e en este paso, que se ve que é de pedra, o que atopamos aquí son as pegadas que deixou o encanto, que din que vivía dentro desta pedra.
Hai varias pisadas e varias cazoletas que a xente daqui di que foron feitas por este encanto. O encanto este contanos que era unha muller moi fermosa, que vivía sempre dentro da pena, menos o día de San Xoán. O día de San Xoán salía de dentro da pena, e toda a xente que viña por aquí o encantaba. E esa xente a metía dentro da pena e nunca máis se volvía a saber dela, quedaba aí dentro. Que a xente non se creía nada esta historia do encanto, desta señora tan fermosa que encantaba a xente, e que a xente non o creía, e incluso se reía desa lenda. Pero unhos días antes de San Xoán e unhos días despois de San Xoán, por aquí non pasaba naide por se acaso. Como aquí paraba, xa non viña tanta xente, polo medo que había, o encanto o que facía era para atraer, porque antes atraía a beleza, atraía a xente, aos mozos que viñan por aquí, pero como iso non era suficiente, o encanto que facía despois era sacar unha pita de ouro cos poliños e deixabas por aquí. A xente vía a pita e quería coller ese tesouro e acercabas á pena e quedaba encantado. Bueno, iso é parte da tradición que se conta por aquí, e que o bonito desta zona, que aparte de estar a lenda inmaterial, hai unhas huellas materiales que se ven, que, bueno, é difícil tamén saber en que parte son naturales, en que parte son artificiales, e verdadeiramente que son o que foron feitas, pero, bueno. A vella das nosas lendas, o terceiro aspecto da Moura, posúe unha forza sobrehumana, e é capaz, entre outras proezas, de transportar enormes pedras na súa cabeza ou con só a axuda do seu dedo maimiño. Ela é un ser sobrenatural capaz de dominar a meteoroloxía e os elementos. A Moura, na súa faceta de vella, goberna o ceo, a terra e as augas. As mouras teñen moitas caras, teñen moitas figuras. Como sabedes, a moura pode ser a vella xigante que transporta grandes pedras. Estamos no Outeiro Bicudo, tamén coñecido por algúns como Outeiro do Corvo, aquí nos Montes de Baroña, e contan os veciños que esta pedra atopou unha vella que estaba fiando. Gustoulle, quitou o mantelo que levaba na cabeza, apoioulo nunha variña do sol, botou o penedo grande á cabeza e a cuña que vemos debaixo do brazo. Botouse monte arriba, seguiu fiando, iba cantando e transportando os penedos. E cando se cansou, chegou aquí a este lugar, outros din que é porque lles gustou a contorna, e deixouna no seu sitio, meteu a cuña por baixo, recolleu o seu mantelo do raio de sol e volveu-no colocar na cabeza. Atopámonos neste monte que se chama o Forno da Vella, que limita tamén cas parroquias de Goi e de Outeiro. O nombre do monte ven precisamente desta cova, aquí onde nos atopamos, que, según contaban os antepasados, pois vivía aquí unha vella que tiña un forno, por iso se chama o Forno da Vella. Nese forno cocía o pan que de vez en cando pois iba a vender a Lugo. Para iso, pois aquí, por aí abaixo, por ese oco, pois que nos metíamos cando éramos pequenos, eu teño metido moitas veces por aí abaixo, pois conta a lenda que había un túnel que chegaba hasta Lugo, hasta dentro da muralla de Lugo. E daí ven o nombre do Forno da Vella, do monte do Forno da Vella. Eso contaban os vellos de antes, os antepasados, que iba a vender o pan a Lugo por o túnel. Hai 20 kilómetros daqui a Lugo, así que chegaría un pouco cansado. Cando éramos pequenos viñamos cas vacas e cas ovellas por aquí polo monte, como daquela éramos moitos pequenos na aldea, pois xogábamos e metíamonos por aí. Dase a volta todo ao redor, aínda que a entrada aquí é pequena, máis adiante hai unha que dá grande que casi se pode poñer un de pé. A vella non a atopamos nunca. Debeu morrer antes de nacernos. Pois esta é a pena corval ou pena do encanto, e entonces
sobre esta pena, a lenda di que hai un túnel que pasa por debaixo, sale desde a pena da Corval, pasa por debaixo do río Labrada, que temos aí ao lado, e vai hasta o castro da igrexa de Catás. Era un túnel que comunicaba os dous puntos. De lendas, ademais, sobre esta, había a galiña dos pitos de ouro que salía o día de San Xoán a estes penedos. É por iso que ten todos os indicios de ser algo simbólico e moi antigo. Hai lendas que tamén din que a pedra trouxo trouxo unha vella sobre a cabeza e pousouna aquí. Que mira que era fuerte a vella, pero que a trouxo na cabeza no sentido de como as mulleres levaban sobre a cabeza a merenda dos cavadores. Esa historia, bueno, a mí contaba a miña nai, cando era pequena, porque había ali no Monte de Faro, que había unha mesa, unha pedra, que era como unha mesa. E entonces aí salía unha bella moura, de noite, e que tiña os cabelos de ouro, e que se peinaba con os peines de ouro. Entonces a xente iba ali a vela de noite, pero nunca a encontraban. O Monte de Faro quedaba así no alto, e isto era na cordillera. A izquierda subindo donde nós, que somos de Trasulfe, a izquierda está a Pena Moura. Sí, eu recordo era pequena, como se fose unha mesa para sentarse, como se fora unha silla, forma de silla. Hai moitos anos, claro. Pero, bueno, miña nai e meus abuelos dicían que sí, que había, e creían moito neso. Unha bella moura. Ademais, nestas penas do Conde da Romaíña, tamén se conta que na mañanciña de San Xoán aparece unha vella. A vella moura aparece sentada nestes penedos con un longo pelo cabeleira branca e que aparece cociñando nunha tixola e ao seu carón tamén unha grande serpe que lle fai compaña. Din que nesa mañanciña de San Xoán, ademais, o sol baila por riba da cabeza da vella. Quizás esa relación co da tixola e cociñar veña porque os veciños identifican uns petróglifos e unhas pías que hai no alto destes penedos, identifícanos coa forma dunha culler, dun garfo e dunha tixola. Sería a tixola da moura vella que cociña na mañanciña de San Xoán. As mouras posúen unha forza sobrehumana. Son quen de construir megálitos ou castelos e colocar na paisaxe grandes pedras que levan sobre as súas cabezas. Pode ser a moura que leva nenos debaixo do brazo e que os carrexa xunto cunha pedra xigante que ao final vai ser unha mamo ou vai ser unha pedra fita ou vai ser calquera outra pedra que igual é simplemente de feitio natural, pero dice que é a pedra da vella ou a pedra da moura. Tamén se conta de que as mouras andaban todas con pedras na cabeza, e que andaban con pedras na cabeza e a fiar, que se puñan a fiar con unha pedra na cabeza, non sei, así fiarían mellor, pero eso tamén se contaba. Contanse moitas historias desas. E a pedra sei que estaba, pero agora non habrá pedra ninguna, ademais que había unha pedra, e que a levaron a muller fiando nunha roca. Iso falaban moitas veces tamén, oío moitas veces. Este penedo no que estamos é coñecido como a Pena dos Mouros de Marrondo. Estamos no concello de Castroverde. Eu coñecín este lugar por unha historias que me contou o meu pai, que é dun lugar próximo a este que se chama Covelas. Segundo el me contou, os pastores que pastoreaban o gando naquel tempo por estas zonas e que se quedaban moitas veces a dormir no monte ou ben vixilar as vacas durante o día, viñan a este lugar. E a xente da zona ten unha lenda que fala sobre a construcción deste penedo. Polo que din, o penedo na parte superior foi traído por unha moura que viña fiando nunha roca e ao chegar a este lugar deixou o penedo que vemos na parte superior sobre estas rochas, dando lugar o que
vemos aquí que é a pena dos mouros. Son Luís, nacín aquí, sempre escoitei aos máis vellos dicir que a pena dos mouros, a pedra cae arriba, que apuñera unha bruxa ca punta na punta da roca, que subira a pousar ali. Subira cá, que apoiou a pena na punta do fuso, e subiu e colocou na encima da sota. Teño ido de unha viña xa, desde sempre. Chamaron a atención ver aquela pena. Pois aquí estamos na pena redonda de Budián, que din que a trouxo na cabeza unha muller moi grande que viña ademais fiando na roca. Este chamase o Penedo da Moura, chamase así porque dícese que foi unha moura quen veu, que no trouxo da cabeza, veu dalá e o chantou aquí. E dicen os paisanos de aquí que por onde pasou volveuse improductivo o sitio. E nas leiras que teñen eles por aí onde as sementan, xusto esa línea recta que ven hacia aquí é un sitio que non produce nada. E tamén hai outra lenda que dice, en realidad son dous penedos, hai outra lenda que dice que un está cheo de ouro e outro está cheo de lume, e que a xente non se atreve a mirar cal a cal por termor a que se o ouro moi ben, pero se ven o lume que queimaría a limia inteira. Iso é a lenda da Peneda da Moura. Isto chamase, estamos no Celo da Pena, que tamén colle o nome deste sitio, traía na cabeza. Entón, a Moura era un ser moi potente. Unha variedade da historia é na que a Moura viña ca Peneda na cabeza e viña fiando nunha roca. E a chantou aquí e aquí quedou. E nada, a miña nai, pois, contábanos de pequenos, bueno, ainda sale a veces na conversa, de cando o meu abuelo era de Palloso, pueblo aquí arriba, entón, claro, tiñan ali, pois, leiras e cousas. Entón, pois, ela a veces, pois, contanos de cando era pequena. Entón, teñen unha, que chamanlle unha sorte, unha leira pequena, unha tapada, ou como queiras chamarlle, e ali hai unha peneda grande, chamanlle a Peneda da Moura. Entón, ela conta que cando era pequena, que iba co seu pai, que iban fer carbón. Entón, iban hasta ali, e entón ali había unha especie de lenda, ou, bueno, ela recorda que dicíanlle que iba aquela Peneda da Moura era porque había unha moura, e que era unha peneda grande, e todo alrededor só está a peneda, ou, bueno, grande aquela. Entón, dicían que a peneda que a levaba na cabeza a moura, e que a pousou ali, e despois que se puxo a fiar. Por aquela zona hai moito de, bueno, por a nosa zona falase moito dos mouros e da moura e tal, entón ali casi ao lado estaba a Peneda da Moura, a eira dos mouros e o burato dos mouros. Entón ela iba co pai, iba a sacar carbón e iban hasta ali. Entón un día, pois ela quixo ir e o seu pai dixo que fora. E entón, claro, foi hasta ali, pero despois encontrouse ela que tería, pois non sei, 8 ou 10 anos, encontrouse cun señor, e claro, ela colleu medo e volveuse outra vez para pondo o pai. E nada, pois era iso, que era as mouras, pois sempre levaban a peneda na cabeza e que pousaran ali a peneda e ali estaba. A moura pousou ali a pedra e despois puxose co fuso e ca roca pois a fiar a lana. A moura levaba a pedra na cabeza e despois pousou na ali. A Pía da Moura é un fenómeno xeolóxico que ten pois un gran folclore ao seu redor, non? Que levase transmitindo na parroquia de pais a fillos, e, bueno, vou vos contar un pouquiño as historias que me contaba a miña nai cando era pequeno, alrededor do Penedo da Pía da Moura. Quizáis a historia máis chocante para min, de todas as que me contaban, era o feito de como esta pedra chegou aquí, que, segundo se contaba, trouxo a unha moura na súa cabeza mentre fiaba nunha roca de 7 fusos, non? E vivía nesta zona, non? Tiña o costume, segundo se conta, de pola noite saía peitear os seus cabelos cun peine de ouro na auga que se recollía na concavidade da pía.
Bueno, desde aquí non se aprecia, non? Pero a pedra ten un rebaixe xusto no centro e ten uns escalóns tallados dentro e como un banco alrededor da pía. É como un banco corrido todo alrededor da concavidade para se sentar mirando cara a pía. E debeu de haber unha construcción encima porque ten unhas barrenas para meter uns puntales como para construir por riba. Non sei, supoño que en algún momento se querería facer un tellado ou algo así. Alrededor da pía da Moura construíuse un castelo no século XV que pertencía á familia dos Araúxo, unha familia da baixa nobreza local, en concreto de Lobios, que fortificou a pena da Moura e supónse que utilizou a pía como un alxibe de auga para o castelo. Tamén son as responsables da formación de determinadas paisaxes xeolóxicas e incluso de moitos elementos da civilización. Outra narración coñecida é a de un home que vai regar nunha presa e tópase cunha moura que lle pide algo que el lle nega e ela, en castigo, vingándose del, cega ou fai estiñar esa presa que dende ese encontro desafortunado queda seca para sempre. Entón, do mesmo xeito que a moura pode negar a auga, imos ver unha narración que en realidade é un mito de orixe onde a moura, como dixemos, singulariza e institue unha tradición como vai a ser a levada de Toutón, do concello de Mondariz. A levada de Toutón ten uns 9 kilómetros, nace en Portacurvo, nun lugar chamado Freaza, que pertence ao concello de Fornelo de Montes, e coa súa auga van regar Freaza, Festín e Toutón Casco. Festín e Toutón pertencen ao concello de Mondariz. A orixe desta levada explícana justamente a través de un mito de orixe na que a auga estaba en disputa entre dous lugares, por unha banda Toutón e por outra banda Calvos, tamén pertencente a Fornelos de Montes. E entón os de Calvos de Fornelos tiñan a súa levada xa moi traballada, empezaron dende o lugar de Calvos en dirección a Freaza, a Portocurvo, e xusto na noite en que vían que ían por fin rematar a súa levada, decidiron festellar e mataron un carneiro e puxéronse a comer e a facer festa. Ben, os de Toutón, auxiliados por unha muller chamada Cataliña Moura, que fiando na roca, que sabemos que é un dos atributos propios destas figuras das mouras, foi diseñando o percorrido do que ia a ser a levada de Toutón. E a historia son as variantes, din que ou os seus 9 fillos ou os seus 9 irmáns foron os que, seguíndoa, crearon a levada. E, ao facelo, digamos que a auga, en vez de correr cara a Calvos, correu cara a Toutón e foi a maneira de quedarse en posesión con esa auga. A importancia que lle dan a esta figura da Cataliña Moura é tal que dedicanlle misas a esta señora porque foi justamente ela a que trouxo esa auga a Toutón. Dicir tamén que a levada, como dixen, rega Festín, Freaza e Toutón. E Toutón correspondelle 9 días, e cada día ten o nome de cobre, e cada cobre ten o nome de
cada un deses fillos ou irmáns da Cataliña Moura. Retomando as miñas primeiras palabras, vemos entón como a través de un mito fundacional que emprega a unha moura, unha sociedade predominantemente de transmisión oral, consegue de alguna maneira institucionalizar e ante a falta de documentación transformar o propio mito en título de propiedade realmente. Sabemos que non estamos ante un caso illado porque a parte de Toutón, variantes deste mito o temos topado en Pazos de Borbén, noutra parroquia tamén de Mondariz, é aquí mesmo onde estamos agora mesmo, que é a levada de Almofrei. Outras figuras incluso como a raíña Lupa no castro de Mallou cumpre a mesma función. A reina Lupa era unha señora que era jefa de aí, e claro, pois era que mandaban todo. Entón, ainda incluso a agua, para regar o millo e todo eso, ela repartiuna, mas repartiu as pesas dos muiños. Tamén din que, como explican, que como estaba encantada, tiña ese encantamento de haber sido serpe, quedoulle un defecto, un pouco grande, que era que tiña unha fame grandísima. Non comía calquera cousa, comía un boi ou unha vaca. Aí decía, levantalle o rabo e chuparlle a caca. E ríanse todos cando contaban. E claro, ao principio, bueno, ibanlle dando, pero chegou un momento que xa non había como mantela. Contan que tiñanlle medo, porque conocían as mouras, hai nas boas e hai nas malas, tiñanlle medo e respeto. Non sabían como dicirlle que non había nada máis xa para darlles de comer, que si se podía ir a outras terras, non? Aí sempre que quedaba calado ou bacallao, esperando que pasaba, non? E dicía, que pensades que pasou, non? Entón, algún dicía, comeu a señora e a todos, non? A moura comeu a todos. Non, non, non. Neste caso non foi así. Neste caso non comeu a ninguén. Agradeceu todo o que lle deran, marchou co mozo este, co home, pero antes de marchar, para darlle as grazas por o trato tan bo, regaloulle unha semente que non había daquela. Unha semente que é a vide, de onde sai o viño. Por iso hai moitos lagares aínda por a nosa zona e temos tan bo viño. Monterrei, en Verín, claro. E esa é a historia da moura do Castro de Medeiros e de como chegou o viño, polo menos a Verín. Nos encontros cos humanos, as mouras, como seres encantados que son, adoptan a miúdo a fasquía dunha arrepiante serpe, que acostuma a pedir un bico a cambio para poder desfacer o feitizo que a engaiola. Despois encontrámonos coa moura moza, coa moura fermosa, coa moura que é a que entusiasma os mozos na idade de enamorar, de casar e de proquear, é esa que pide que a desencanten, que dá todo o que ten, que é moito, moi interesante, dicir que resolve o problema da vida de quen a pretende, pero que ten probas prácticamente imposibles de conseguir. É dicir, o humano, normalmente, salvo rarísimas excepcións, perde nese intento de facerse co amor da moura fermosa e, por suposto, perde o tesouro e, sobre todo, perde a posibilidade de ter unha vida relaxada e tranquila, non? Por tanto, aí é o personaxe que rixe os destinos da vida dos humanos e que está claro que é un ser sobrenatural e que condiciona a vida das persoas. No Monte Meda non foi tan bonita a historia. Tamén outro pastor que atopou unha moura, non? O pastor iba como ovelliñas, así, e claro, quedouse ali contemplando como se peiteaba a moura, e foi nese mesmo intre cando o pastor lle pediu algo a cambio, de algo de ouro. Como sabía que as mouras tiñan moitos tesouros, díxolle, mira,
podesme dar algunha moeda que eu sei que gardades tesouros? E ela lle dixo, eu dar douchos, pero tesme que guardar o segredo e non volver contalo. E dice, non, eu non o conto. E empezou a porlle ali varios tesouros a escoller. Aí lle dixo que se acertaba, é parecido ao de Medeiros, se acertaba cal era o tesouro máis fermoso, o levaba. E non só o levaba, senón que alá das súas ovellas se volverían de ouro. E sería rico para sempre. A historia non está moi ben acabada, ou non dixo a resposta correcta. O caso é que o pastor e as ovellas desapareceron e non se soupo nunca nada máis. A cambio, non pode ser para calquera, ten que ser un mozo moi valente. E ten que superar unha proba que ten unhas raíces moi antiguas, que estudiou moi ben o investigador ruso Vladimir Pro. Nos contos maravillosos rusos, te fala das princesas rusas, que son como as nosas mouras tamén, que hai que desencantalas, pero sempre hai que facer certa violencia para cadalo. Nos procesos de desencantamento en Galicia, a moura se pode aparecer, se transforma en forma de serpe, de culebrón, esa proba difícil, e o dragón tamén de outros relatos, e te pide, o ben que lle das un bico, pero claro, está subindo por riba de ti. É repugnante, grande e repugnante. Todos os mozos normalmente non son tal, botan a fuxir e a veces, por a cobardía, morren despeñados. Outras veces aparece con un carabel vermello na boca e tes que arrincarlo. É unha metáfora, o carabel vermello nas cantigas galegas, é unha metáfora, unha alegoría do prato xenital feminino. Entón, arrincarllero é que a moura é unha virxe, é unha desfloración. E a terceira, que é a única vez que sempre dá resultado, é tes que baterlle con un pau no rabo a facerlle o sangue. Iso te recorda relatos medievais do conde Lucanor, que veñen dos apólogos da India, o sea, fíxate onde ven toda a cousa. Un dos contos dos apólogos do conde Lucanor é a historia do home que casou con unha muller brava. Non pode con ela, ten mal seño e tal. Entón, a muller escarmenta a partir deso, colle medo, e se converte en unha muller, en o ideal da muller para este tipo de sociedade tradicional. Todos estes relatos clásicos, que son paganos, están condicionados e manipulados pola Iglesia. Moito deso, xa dixo Risco, ven do púlpito. Ten en conta que en unha Galicia do século XIX, do século XVIII, do XX, os relatos estes clásicos, incluso a literatura grega e os relatos tal, era o cura. Pero todo eso está cristianizado, está adaptado. Toda a conduta que non se prega a maneira de ver cristiana, todo eso estaba totalmente postergada, estaba proscrita. Esa moura ten tamén un ritual de desencantamento. Quen sexa capaz de desencantala, casará con ela e obterá todos eses tesouros. De aí sí que recollín varias historias de aquí dos veciños dos arredores de como se produce ese desencantamento. É unha moura serpe. Ela ten corpo de muller, pero ten as pernas de cobra. E polas noites sobe aquí baixo esa forma. E para poder desencantala, ela cita os mozos que queren facelo a medianoite xusto encima desta pedra. O mozo ten que colocarse aquí, sobre este penedo que está ao bordo dun abismo. A caída que hai por detrás de min é bastante profunda e toda chea de penedos. Ben, el ten que esperala. E ela dille que vai chegar en forma de serpe aquí xunta del. E para poder desencantala, el só ten que facer unha cousa, quitar da boca da moura un carabel que ela vai ter prendido. Cando o mozo está aquí esperando por ela, e a moura sobe por estes penedos en forma de serpe con aquel carabel na boca, ao chegar aos pés do mozo, empeza a enroscarse ao redor do seu corpo, e empeza a envolvelo, e apertalo, e cando chega a cabeza da serpe á altura da cabeza do mozo, ela abre a súa boca, para que el só teña que facer iso, meter ali a súa cabeza e quitar o carabel de dentro da boca dela. Pero nese momento é cando os mozos non teñen o valor definitivo para poder arrancarlle ese carabel, e entón empezan a pelexar contra aquela serpe que os envolve, que os afoga, que os aperta tanto, e nesa pelexa os mozos caen por este precipicio abaixo e morren. Contoume unha muller chamada Sofía, encantadora, que contaba estas historias, que ela recorda que lle tiñan falado de 2 mozos que apareceron mortos aí entre os penedos. Nós tiñamos unha tía na casa moi maior, e eu desde que vim pa aquí sempre me contaba que había unhas mouras que eran 2 rapazas moi guapas,
e chegaban á encrucillada xusto ali onde vivimos nós. E hasta ali traían os novios con elas, os rapaces viñan con elas, non? Pero ali elas facían todos os medios posibles para facerse deles. E unha vez que subían hacia o monte, onde están os petroglifos, ali hai unha pedra moi grande. Dice que se metían ali debaixo e desde ali viñan aquí aos castros, que era onde elas vivían. Pero elas non querían que nadie supera onde elas vivían. Entonces, ali convertíanse en culebras e desaparecían. Eso foi o que sempre yo oín a finada da tía Casilda. Non sei, eu nunca mirei nada, ni nunca sei... Dice que había un túnel, que a pedra ainda está ali, que se pode ver ao lado dos petroglifos, hai unha pedra enorme. Bueno, pois dice que elas que se metían por aí por debaixo e desde aí que viñan aquí, as Croas, ao Monte das Croas, que era onde elas efectivamente sei que vivían. Outras veces, pode presentarse como un poderoso touro que hai que dominar. Deste xeito, a Moura somete a quen se topaba con ela a unha proba de valentía. Decían os veciños que veixaban polo castro, decían que tiña que haber un encanto no castro. E dixeron ao cura, e foi o cura, e máis iles, e o cura tiña que ler e trasler, seica. E entonces, cando foi que, non sei se foi cando acabou, se cando empezou a trasler, non sei se foi cando acabou, se cando empezou. E se leu un touro moi grande, e de cara á xente, e a xente dou ter medo, porque foi o cura máis os feligreses. E despois dicían que a xente os hai, válgame Dios, outros tamén escapaban, porque o touro botábase carelas, con medo, e entonces o touro desapareceu. Outra vez, por onde salira, volveu a desaparecer, e non volveu a aparecer máis. E dicía a xente que se tiraran unha prenda no chao, que quedaban todos ricos. Iso era o que dicía. Cando o touro, en vez de decir malgame Dios e escapare, se tiraran unha prenda, calquera cousa que fora, aquilo volvíase todo ouro. O touro embestía a eles. E eles tiveron medo. E despois dixeron, máis tarde, dicían, se tiraran unha prenda, pois que quedaban a parroquia todos ricos. Aquí no Monte Pindo hai un lugar que lle chaman As Chozas, que está pola parte norte de Peñafiel. Ali hai un campo e ten unha fonte. Esa fonte dá agua todo o ano. E aí daba moi buen pasto para os animales. E entón os veciños do Fieiro levaban as vacas a ese campo a pastar. E dunha ocasión foi un veciño do Fieiro que as súas vacas para ese campo e encontrouse cunha chica rubia, moi guapa, sentada ali nunha pedra ao lado da fonte. Estaba calcetando, estaba facendo a súa calceta ali. Entón o home chamou a atención aquela chica ali, como que non é camiño para parte ninguna, aquí esta chica, como está este? Entón acercouse a ela, saludou e tal, e pois falando con ela e dixo, pero, que estás, como estás aquí e tal? Entón a chica dixo, mira, eu son un encanto, vivo nesta fonte, estou encantada nesta fonte e vivo aí. Como que vivo? Sí, son un encanto. Bueno, é que faz aquí logo que? Nada, estou esperando a que veña alguén a desencantarme. E mira, o que me desencante pode ser moi rico, será moi rico, porque eu voulle dar moito ouro. E despois de que me desencante, se quere, pode casarse comigo. E dille el, pero eu xa estou casado. E di, bueno, non importa. Ti quedas rico e eu libre. Bueno, entonces, que hai que facer para desencantarche? Pois mira, se me queres desencantar, tes que vir aquí, o día de San Xoán pola mañán, antes da salida do sol. Tes que vir ti solo.
antes da salida do sol. Bueno, entonces, se ves, chegas aquí á fonte e saldrá, virás salir da fonte unha serpiente, moi furiosa. Pero ti non lle teñes medo a serpiente, que a serpiente son eu, e non che vou facer daño ningún. Pero ti tes que darlle a esa serpiente 3 besos, un na cabeza, outro na espalda e outro na cola. Ainda que a serpiente che parece moi furiosa, cando lle empezas a dar os besos e tal, vaise facendo cada vez máis pacífica. Ti podes coller unha vara, un pau e bater no chan, gritar, chillar, facer o que quieras, pero o que non podes ti é falar de Dios. Se falas de Dios, acabouse todo. Bueno, pois entonces virei. Día de San Xoán pola mañán. Moi ben, o home chegou á casa e contoulle á muller. Dixe, mira, pasa isto e tal, e eu vou ir, día de San Xoán, vou ir a ver se é desencanto. Entonces, dille a muller, vou eu tamén. E dille, non, teño que ir eu solo, non pode acompañarme ninguén, teño que ir solo. Bueno, entonces chegou o día de San Xoán pola mañán, o 24 de junio, entonces o hombre levantouse temprano, antes de salir do sol, e foi para a fonte. Chegou á fonte e saliu a serpiente. Pero, sin que el se dera conta, a muller foi o seguindo. E púxose detrás dunha pedra, mirando o que ele facía. Entón o home comenzou a luchar ca serpiente e conseguiu darlle un beso na cabeza á serpiente, e entón a serpiente xa foi tranquilizándose máis, doulle o segundo beso e doulle o terceiro beso, e entón a serpiente recolliuse na fonte, metiuse na fonte. Pero ao meterse na fonte, saliu un toro, e ela isto todo se lhe había explicado a él, o que iba a pasar antes de que fora, non? Entón ao salir o toro, un toro tamén moi furioso, pero dixo ela, pero ti non lle teñas medo ao toro, porque son eu, non che vai facer daño ningún. Ti tens que coller o toro polos cornos e luchar con el hasta conseguir, a ver se consigues tiralo ao chan. Se consigues tiralo ao chan, este toro métese na fonte outra vez. Entón, sí, salo eu con moito ouro. Ti vas ser moi rico. E eu quedo libre. Bueno, entonces a muller, como o fui seguindo, cando ele estuvo luchando ca serpiente e tal, a muller estuvo vendo detrás da pedra, escondida detrás da pedra, pero cando viu o toro, salir o toro tan furioso, a muller gritou, ai, Jesús, Dios nos vaya! Ao gritar eso, o toro metiuse na fonte e hasta 7 anos despois non volvería a salir. Ese non pudo terminar o traballo por culpa da muller que nombrou a Dios. Entonces, ese encanto, pois, ainda está ali, porque ninguén nos encantou. Ainda está na fonte. Noutras ocasións, aparecía coa súa tenda de obxetos de ouro e preguntaba ao sorprendido interlocutor que era o que máis lle gustaba de todo o que vía. Só con intelixencia se pasaría a proba. O relato da moura coa tenda que se aparece por ali, pasan por diante da tenda rapaces, rapazas, homes e tal, e lle fai unha proba iniciática. Cando mira, o home pasa por ali, ve a moura moi guapa e tal, a tendiña, todos xetos brillantes, todos de ouro e tal. Ai, que tenda máis bonita tes por aquí e tal, sí. Ah, moi ben, gustache. E que queres? Escolle aí un obxecto. Ten peites, ten varias cousas. Escollen case sempre as tesouras. E dixo, as tesouras son para cortarche a lingua. Escolleches mal, entendes? Entón, eso de relación das tesouras, co fiar coa cousa, vai con que é dona do destino dos homes. Fiando, tecía sempre tal. A resolución deste enigma, deste acertixo, a veces acerta, e lle tes que dicir, gústame a tendiña e máis a tenderiña. Se tuvieras decatado pola moura, ese momento, dábache toda a cousa. E despois, na fonte do ouro,
lle chaman ali a Fonte do Ouro, ou chamabanlle, sigenlle chamando, me parece. Ali tamén había sei que unha costureira, estaba cosendo, e chegou unha rapaza onde ela, e puxoselle a mirar a tiseira, e sei que lle dicía a ela, cal che gusta máis, a tiseira ou eu? Que lle dicía. Pero a rapaza, claro, era unha rapaza, non soupo dicir tamén que aquilo que era outro encanto. A rapaza, non sei se lle respondería que quería a tiseira, ese é o que non sei eu, pero a rapaza non levou nada. A rapaza non sei que non levou nada, claro. Falaban de que tamén aparecía unha señora moi fermosa que puña moitos tesouros á vista para ver se viña alguén e acertaba unha pregunta, na máis, non? Entonces contan que pasaba por ali xente, algúns pasaban a mirar, ela lle enseñaba os tesouros, contaba ali o bacallau que había un cofre de ouro, unhas tesoiras e un pito de ouro tamén. Entón tiña que escoller. O señor, un que pasaba por ali, que viu aquel resplandor e pasou, a pregunta da señora Moura, empezou a pensar cal quería levar. E ela lle dixo, se acertas cal é o máis fermoso, podes levar todo da tenda, non? Que é o tesouro máis fermoso da tenda. E o señor empezou a mirar e, non sei, escolleu as tesoiras. E as tesoiras, así lle dixo a Moura, dixo, pois lévallas. E clas, quitoulle os ollos. E con elas non vexas. Que dicía o bacallau, e dicía, ben, non, que as mouras hai que ter cuidado con elas, porque se non fas o que elas esperan, pois castígante. Hai que ser listo. A quen se lle ocorre pedir unhas tesoiras, decían, non? E así pasou o tempo e pasou por ali un mozo, e dicían que se lle escaparan unhas chivas, unhas cabras. E cando se lle escapara esas cabras, pois foi ali e tamén se atopou toda a tenda esa montada da Moura. A rapaza xa fixo o mesmo co outro, dixolle cal é o tesouro máis bonito que crees que hai na tenda. Este, o diferencia do outro home, o vela tan fermosa, dixo que o máis bonito da tenda era ela. Entón ela quedou como encantada da resposta correcta, non? O caso foi que non había outra proba máis, dicían, que había que superar. Ainda que xa pudiera levar os tesouros, se quería quedar con todo, tiña que ir unha noite de lúa chea e estar diante da pedra. Esperar un bico, na máis. E o rapaz foi. O rapaz foi ali, como lle dixo, a noite de lúa chea, e agardou, e non aparecía nada, non aparecía ninguén, cando de repente escoitou algo que se arrastraba polo chan. Era unha serpe grandísima, e contaba o bacallau, a miña abuela ría, igual que as outras, que se mataba, dice que o home se quedou quietiño o mozo aquel, quietiño, non se podía mover. Do medo que tiña, non por ser valente, non? E que lle subiu a cobra por riba e dicía o bacallau que se mexara por el abaixo, que entrara en calorciño, que non pasaba nada. Atreveuse a darlle o bico a aquela serpe, pechou os ollos, contan, non? E bicou a serpe. E bicou a serpe as veces que eran, non recordo se eran 3 ou 5, non sei, era un número impar, pero 3, creo que eran 3. Parece que se desfixo o encantamento e volveu a ser a Moura fermosa para casar co mozo, porque agora sí que xa tiña, non? Incluso lle dixo, mira, agora podes levar o tesouro que queiras, que hai moitos aquí dentro. E el preferiu quedar con ela, ou eso contaban. E marcharon e foron vivir, según contan, o castro de Medeiros. Ali estaba a Moura co rapaz. A pena da faladora era onde salía unha muller vestida dunha roupa rojiza e o material que traía tamén era ao parecer dese color, según dicía miña mãe, que lle dixeran as amigas. E ela fora 2 veces e non a veu, pero había niebla e ao salir o sol, pois non a veu. Tamén dicían que bailaba o sol cando estaba en funcionamento eso. Pero bueno, el sempre
que lle dicían as amigas, que o viran, ela non, ela non o vira, ela fora 2 veces. Ao parecer, esa muller aparecía antes de raiar o sol. Despois, o tempo que era, pois, moito non era. E ao mozo se lle apareceu unha tamén, que andaba por ali, por Vilar de Perdices, apareceuse unha moura a un pastor, que se quedou embobado mirando pa ela, non? El díxolle se lle podía regalar un peite de ouro que levaban nese momento ela peinteando na cabeza, o pelo. Ela lle dixo que se quería o peite de ouro, a cambio tiñalle que traer leite, unha cunquiña de leite. Agarrar a cunca e non soltala, para que ela bebese. E o señor o pastor, pois así o fixo. O día seguinte chegou cunha cunca de leite, o que non se esperaba é que aparecera unha cobra grandísima a beber o leite. Pero o rapaz aguantou ali, ata que rematou de beber, e contan que a moura deulle o peite de ouro e moito máis. Tamén son frecuentes as lendas nas que a moura pide un favor a un ser humano. Que axude nunha tarefa, ser peiteada, que se lle agasalle con leite, un bolo de pan ou un animal, ou incluso pode pedir axuda no parto. E pasábamos, cando íbamos a buscar a madeira para as viñas co carro, pasábamos polo lado dese pozo. Aí era unha charca, agora xa non sei saber onde está, unha charca grande, lamenta. E miña nai dixíame, mira, ves, este é o pozo da moura, este ten unha historia. É claro, son cousas que non acordei nin min, pero ela sí. Diz que, antiguamente, que había ali unha moura. E esa moura, que era rica, tiña moitas alhajas de ouro. Pero saliu do pozo e puxos a servir nunha casa, era unha muller normal. Entonces, pois, estaba de criada na casa de seña Saturna Martínez, da parte de riba, da de don Daniel de la Sota, en Matalobos. E esa persona, moura, diz que estaba nesa casa a servir, pero anos atrás. Bueno, como antes había que ir co balde á fonte, e coa do caldo, pero sí, había quen iba. Ela diz que veu á fonte para mouro, ali á parte de baixo. E claro, ali había un pequeno lavadero onde lavaban as mulleres á man. E aquela muller pousou o balde nunha lasena, que me parece que ainda está ali, e desapareceu. Non superan que foi dela, non desapareceu. E o balde quedou ali. Ai, Dios mío, esta muller por onde saliu? Ai, Dios mío, pois van a pagar, non marchou. Ai, Dios mío. Ai, Dios mío. E tardou en vir de volta. E non sei se a viron algo, un respicio, que diz que se metera por un burato na terra en forma de culebra e foi á braña a mirar as súas alhajas, ao seu capital, ao fondo do pozo. E veu de volta e colleu o balde de agua e levou-no para a casa. Pero non sei se as mulleres estaban a lavar viron algo raro ou que puderon desconfiar, non sei. Foron á casa onde estaba traballando e dixeron, mira, que pasou isto. Eu non sei esa muller que pode ser. Hostia, mira o que ten na casa. Porque desta forma, lá lle dixeron. Eu non sei. Tardou moito en vir. Entonces, pois resulta que o amo dixo, bueno, pois xa mirarei, a ver. Entonces, cando chegou
de volta, o amo, diz que se arrou as portas, colleu a fouce, levantou na cara a ela, e dixo, bueno, vamos a ver, agora aquí vas a decir o que eres. Pasou isto. Eu quero saber o que teño na casa. E se non me di a verdade que esta fouce rachote. Dixo, ai, Dios mío, por Dios, non me toque. Mire, eu sou moura. E fun á braña. Fun a mirar as miñas cousas, que teño moito ouro. E non me toque. Eu agora marcho. Vou para o pozo. Pero non me toque. Dixo, mire, vostede ten a vaca preñada. Halle traer 2 becerros. Halle parir tal día. Hasta lle dixo seica de que color iban a ser os becerros. Non lle saco leite hasta que teñan 9 meses. A vaca. E se que teñan 9 meses, fájalle un xujiño, poño ao xujo, lévemos á braña e tiremos ao pozo, que lle hei de mandar unha jarade de ouro enganchada, que a teño. Home, non sei o que pensaría. Pero, o que foi que a vaca pariulle, cando ela lle dixo, tuxo os becerros como ela lle dixo, entón tamén quixo comprobar de que se era verdad o que ela lle dicía. Entonces, pois, criou os becerros, hasta 9 meses, fixolle un xujo, con cando seu cansil, levounos á braña, tirounos ao pozo, e os becerros marcharon, e marcharon ao fondo. Pero, dali un pouquiño, viñeron para arriba de volta e non trouxeron nada. Entonces, volveunos a tirar, disque. Iso contaba a miña nai que eu non o acordo. Volveunos a tirar. E chapa, marcharon os becerros, que dali un pouco viñeron, e trouxeron unha jarada de ferro, e ela detrás, a fulana. E que lle dixo, mire, a jarada de ouro teño. Pero tal día vostede foi á feira, e vostede tiña 2 criados, que se chamaban fulana e fulana. E eses criados, cando vostede marchou, monxeron a vaca e comeron o leite. E agora, por cousa disso, estou aquí encantada non sei cantos anos, que non podo salir. E agora, pois, mandeille esta jarada de ferro que a outra non lla podo dar. Pero díjalle aos teus criados que tal día fixeron iso. E o home, pois, tuvo que coller a jarada de ferro ao lombo, non sei como sería, mal os becerros, pagas. E despois, un destes ramados, pois, non sei se o acordara, se o dixeran, e foi a cavar a ese pozo, que iba a sacar a moura, iba a buscar a riqueza da moura ao fondo do pozo. Pero cavar acabou, pero ao fondo non chegou. E o pozo quedou ali, e fulano, cando se cansou, marchou. E xa dixo, que diz que era rica, pero ese conto contaba hoxe, digo, miña nai, pois hai outro máis arriba, que era un pocinho así máis pequeno, que tamén diz que había, pero aquela diz que era pobre. Diz que. Agora, como iso está todo abandonado, pois xa non hai nada. Se teño falado moito de por que significado teñen estas mouras cosias, aparte de que hai encantos, por exemplo, o famoso Pozo da Namanana e outras cousas, donde un paisano ten trato cos mouros, ele di, bueno, tenemos ali unhas parentes encantadas ata no pozo, e para se encantadas tes que levar 3 moletes de pan trigo. As mouras non comen pan de broa, son donas, señoritas, teñen un matiz aristocrático, pan trigo sempre, non pan de broa, unha diferencia un matiz cos campesiños. Pois en Guilfonso, que é un sitio que está aquí no Pereiro, había 3 irmás, 3 rapazas novas que se chamaban Ana, Xoana e Viviana. Un día, ao pasaren o río, saiu un canto do río e levounas. Como as rapazas non chegaban á casa, o pai, preocupado, foi buscalas.
E ao chegar ao río, saiu o Encanto e dixolle: tes que vir mañá pola mañá ao raiar o día e botar 3 bolos de pan no río dicindo o nome das rapazas. Pero non lle digas a ninguén, porque se lle dices a alguén, non as volves ver. Bueno, o home fixo o que lle mandaba o Encanto, foi para a casa, colleu os bolos e foinos esconder na corte para que a muller non soubese nada. Pero, de noite, a muller ao ir darlle as vacas, descubriu os bolos, e como tiña fame, deulle un bocado a un deles. E no momento o bolo sangrou. A muller asustouse, guardou o pan ali entre a palla como puido, e ao día seguinte o home levantouse, antes de abrir o día, foi ao río e botou o primeiro bolo. E dixo: Ana, botou o bolo e saiu un cabalo con Ana do río. Botou o segundo bolo e dixo: Xoana, e saiu outro cabalo coa rapaza, con Xoana, do río tamén. E ao botar o bolo empezado, dixo: Viviana, e niso saiu un cabalo con Viviana, pero ao cabalo faltaballe unha pata. A rapaza dixolle ao pai: toma, lévalle esta fita a mamá e dille que a poña na cintura, que se non a pon eu non podo volver nunca máis para a casa. Ao home pareceulle raro aquilo e colleu a fita, amarrouna arredor dun carballo e no momento o carballo arrancouse do chan, caeu no río e desapareceu. Rosa Brañas dicía, estaba a analizar o mito de Edipo, e dicía que todos os que teñen un defecto de andar, sean coxos, son seres moi relacionados coa terra, que nacen directamente coa terra e, por tanto, teñen que manter sempre o contacto, arrastrarse sobre ela. Pode ser un dos orixes destas mouras coxas. E contaba de unha moura, ou sea, unha rapaza, iba cos ovellos para o monte, non sei en que monte era. Entonces, pois, iba cos ovellos para o monte e un día encontrou unha muller uns peines moi brillantes a peinarse en riba dun outeiro. Entonces, claro, a rapaza chamaronlle a atención aqueles peines tan brillantes. E dixo: ai, que peines bonitos ten. Ai, o que me gustan. Ai, se me dera un. A muller que tiña unha melena de pelo, que era moura. Entonces, que lle dixo: mira, se os queres douchos, pero tes que facer o que che mando. Eu sou moura. Eu vim aquí a peinarme e a poñerme ao sol. Non sei cal era o puso dela, nin en que monte foi. Iso contaba a xornaleira esa seña dormida. Tal día tua nai cose, dille que faga unha bola, pero non lle digas pa que é. Dille que che faga unha bola a ti, no forno. E traerma cosida, aquí, eu, mira, hei de salir por este burato, en forma dunha culebra grande. Tipo unha bola na boca e agarra nela cos dúas mans. Eu hei de subir por ti arriba e colloche, pero non che fago mal ningún, pero non digas nada. E deixo-te os peines. A rapaza sei que dixo que sí. E foi. Pero claro, dixo-lhe unha gasa. E cando chegou ao sitio, saliu a culebra polo burato, a rapaza asustouse a ver aquela culebra grande e escapou. Escapou e nin a moura levou a bola, nin a rapaza trouxe peines. E quedou contenada. E depois diz que foron ali a cavar, debaixo do outeiro. A estaba ali medida, pero non apareceu. E xa dixo esas cousas así, do que había de antes. Agora nada que todo é moderno. Sí. Agora todo é moderno. Agora é política. Sí. A política é, bueno, é ladruixo tamén. Pero, sí. Agora o mundo doulle volta con arriba abaixo. Esta era unha historia de mouras que me contaba a miña nai, que era, chamabanlle a historia da moura do peine de ouro.
Peite, que chamaba, a miña nai chamaballe Peite. Entonces esta era unha señora, ela contaba que era daqui da parroquia, eu non sei. Era unha señora que iba po monte coas cabras, entonces estaba pastando as cabras, e de repente apareceulle unha moura, entón rubia, guapa, cun meniño no colo. E acercouse a ela e dixolle, mira, se me das leite po meniño, eu douche a cambio un peine de ouro. Entonces a moura dixolle, a pastora dixolle, home, pois sí, claro, deulle leite po meniño e a moura cumpliu, deulle un peine de ouro. E dixolle, pero tes que leválo a desconsurar xunto ao cura. No camiño non podes falar absolutamente con nadie, con ninguén podes falar. E ela colleu e meteu o peine no bolsillo, se deixou cabras, deixou todo, e veuse, co peine aí no bolsillo, e veuse polo pobo. Entón, unha veciña parou e dixo, oye, mira, ti viches as miñas vacas, pero ela non falou, non lle contestou, a outra como que se extrañou, pero non lle contestou nada. Outro veciño tamén a parou para preguntarlle outra cousa que era, pero era nada. Dixo, non podo dicir nada, vou hasta a casa do cura. Pero cando pasou por diante da casa dela, estaba o seu fillo. Entón o fillo vino pasar polo camiño, así, polo camiño diante da casa dela, e díxolle, mamá. Entón ela, a chamada do fillo, sin pensalo, colleu e contestou. E dixolle, que queres? Entón xa falara. Entón, cando botou naquela hora mismo, botou a man ao bolsillo e xa non estaba o peine de ouro. As mouras posúen grandes riquezas, alfaias, tesouros e obxetos de ouro, que poñen a delourar en datas especiais do ano, como acontece na mañanciña de San Xoán. Pero a moura é tamén a posibilidade, non hai maneira de desprenderse dela, é a posibilidade de facerse co tesouro, é a posibilidade de que a auga de determinado lugar teña propiedades curativas ou non, é a posibilidade, falábamos da galiña con pitos, a galiña con pitos é outra forma de tesouro, é aquel tesouro que aparece nun lugar onde hai moura encantada e que ten esa figura que aparece en determinado momento. E contaban a historia dunha moura, de que era unha muller guapísima, a mitad do corpo rubia, con a melena rubia, creo que se puñía o sol, cando daba moito sol, dados non sempre, pero algunhas veces dice que é resplandeciente, que é impresionante. E chegaban a dicir que debaixo do monte que había un tesouro moi grande enterrado. O que realmente nos temos é o Monte das Croas, é que a xente fala moitísimo da leyenda do Monte das Croas e de ver as mouras tomando sol, e incluso falábase que posiblemente a noite de San Juan, creo que era, que salían, e que incluso dicían que ningún home se podía acercar porque senón era encantado. Era algo que a nós, os rapaces, nos chamaba moita atención, nos contaban eso, e sempre tiñamos a cousa de que, cando estábamos ali, a ver se encontramos o tesouro que hai aquí enterrado, non? O sea que é unha leyenda moi importante sobre o Monte das Croas. Hombre, daquela sonábase que dice que xa tiñan elas peinetas de ouro para peinarse, que se peinaban cunhas peinetas de ouro, e que tiñan uns espellos que, nadie se imaginaba naqueles tempos aqueles espellos tan bonitos que las tiñan, pero que falaban. Detrás nosa temos aquí o Castro de Cotarelo, tamén chamado Castro de Goiás. Solamente 3 cousiñas con respecto ao patrimonio inmaterial referido a él. A primeira, a máis chamativa, é a lenda que me contaban xa de neno dunha moura que vivía aquí no Castro. Aquí viña un veciño da aldea do Souto, que é unha aldea que pertence á parroquia de Xaxán, pero que está moi cerquiña de aquí. De feito, o sitio no que estamos grabando é dun veciño do Souto. Viña da casa do Ferreiro, e daquela traía uns porcos, botábanos a pacer, as chousas, para que comeran as landras, para que comeran as castañas. Entón, este veciño da casa do Ferreiro sempre traía os porcos para este castro, ata que un día se lle apareceu a moura que vivía dentro do castro. E a moura díxolle que se lle axudaba a cebar os porcos, que o único que lle ia exixir é que cando matara os porcos que lle levara unha proba das miudanzas do porco. O veciño aceptou, así que
cando chegou o tempo da matanza, veu cunha cesta ata o castro, a Moura saiu do castro e entregoulle o veciño a cesta con restos de fígado, de riles. A Moura aceptoulle de bon grau, entrou dentro do castro, meteuse dentro do castro, e saiu dali a un anaco outra vez coa cesta, entregoulle ao veciño. A cesta de novo ia tapada con pano e dixolle: non che se ocurra abrir e mirar a cesta ata que chegues á túa casa. Non o fagas polo camiño, solamente podes facer ao que chegues á casa. O veciño colleu a cesta, botouse a andar cara á aldea do Souto, pero no medio do camiño tivo cobiza, quiso saber o que ia dentro da cesta. Así que apartoulle o pano á cesta, mirou o que había e que atopou: carbóns. Entón o veciño deulle a volta á cesta, tirou cos carbóns no chao, no medio do agro, e marchou andando para a casa. Ao que chegou á casa, a muller preguntoulle que lle dera a Moura a cambio. E o veciño dixolle que solamente lle dera carbóns, que el que mirara, no medio do camiño, entón que solamente había carbóns. A muller colleu a cesta e o pano, entrou dentro da casa e ao chegar á cociña sacudiu o pano e ao sacudilo caeu algo ao chan. E iso que caeu ao chan era unha pedra de ouro. Ao ver o ouro xa se figuraron que o carbón que viña na cesta tiña que ser todo ouro. Así que volveron de novo onde tirara o veciño o carbón e ali xa non atoparon nada. Quen o contaba, dicían que se o veciño non fora tan averiguado, se non fora tan atufado, que era a palabra que empregaba, poderían volverse unha familia rica porque tiñan o ouro guardado na cesta. Esta é a lenda que se contaba. E esta lenda circulou entre a mocidade e entre a xuventude da aldea. De feito, e isto sí que é xa un feito certo e verídico, unhos veciños alá por o ano 1860, 1870, 3 veciños de Cotarelo, da casa de Ricardo, da casa da Carreira e da casa de Queitano, viñeron facer unha mina ao castro, por o lado leste do castro. Aquí nas imaxes, se vedes o castro, onde están ali uns eucaliptos, xusto en frente dos eucaliptos está a mina. A mina hoxe en día non se dá entrado nela, ten unha entrada moi pequeniña. Eu tiño entrado. E din os veciños, os máis vellos da aldea, contábano, porque ademais eran avós de xente que mo contaba a min, que iso fixeran eles de mozos para buscar o ouro que había guardado dentro do castro. Eles sabían que a Moura vivía no castro e que tiña ali guardado o ouro. Entón, sabedores desa lenda, interpretábana como algo certo, supoño, entón intentaron buscar ouro aí dentro do castro. Cavaron e cavaron moitos días seguidos, ata que un deles se aburriu, a noite antes de ir cavar, levou un latón con pedras dentro e guardouno dentro da mina. Ao día seguinte, cando foron cavar, ele ao cabo de media hora, dunha hora, colleu o latón, meneouno, fixo ruido coas pedras que tiña dentro e dixo: eu pa min xa teño bastante, vos seguide cavando se queredes. E aí quedou a lenda esa. Estes seres féricos, como din os franceses, teñen unha particularidade, pois levan unha vida subterránea, todo ese tipo de cousas. A veces as relacións cos humanos é difícil. A visión máis típica e tópica da Moura é a do paisano, os paisanos, que a ven asoallando súas riquezas en riba dun castro a mañenciña ou a solpor colocado ali e tal, pero te contan que en canto se daba conta de que estaba sendo asisada, desaparecía. Son bastante escurridizas. Hai todo un conxunto de relatos sobre as relacións dos paisanos coas mouras, sobre todo por a necesidade que teñen de comida, porque estes seres esféricos teñen tesouros, teñen tal, pero adoecen de comida. Por exemplo, os mouros, e a Moura tamén, a Moura, cando lle coida dos porcos aos veciños, os leva, por exemplo, para o castro ali a pacer, a comer, o que notan os veciños é que o cuidado da Moura fan que os porquiños, os vacoriños, engorden dun xeito pasmoso. Estaban hermosos, non? E despois, en pago dese favor, pois a señora ou o señor, o dono, facían partillas coa Moura. Dicíanlle que agradecidos por o bo aspecto dos mouros, que fora, digamos, unha crianza moi boa, dabanlle a parte mellor, o entrecostelar, unha parte boa, o raxio e tal. O sea, que iso cumplían un trato de maneira que a Moura quedara contenta. Tamén había que unha muller escapaban os porcos para o castro.
E dixo, pero, e foi buscadeles unha vez, e chegou, estaba unha moura, dándolle, tiña unha criba, e botáballes carbós, e os porcos comendo. E dixolle, toma a muller, tiña un bandil, a muller, e dixolle, pon no bandil e leva estes que boa falta che han facer. E a muller puxo o bandil, pero chegou ali algo abaixo, a un campiño que había, chegou ali algo abaixo e mirou e dixo, pa onde demonio vou con estes carbós. E tirounos. Pero chegou á casa e iba un nun bolsillo e era unha moneda de ouro. E volveu ao sitio onde os tirara, pero xa non había nada. Xa marchara todo. Sí, porque aquí tamén un castro dicían que había unha pedra de ouro e outra de alquitrán. Deste o de Goiás, que o hai. Pero que non sabe, é que non busca. Tamén contan, que agora estou me lembrando, que había unha moura que cando era por o San Juan sacaba o ouro para que lle secara ao sol. Entonces baixaba desde a pía da moura, coa canastra na cabeza, e puña por riba dun penedo moi grande que lle chaman o dos cauños. Por riba, estendía aquelo todo por riba, chamaban as meadas de ouro, dicían que viña cas meadas de ouro na cabeza, poulas a secar ao sol. Vou contar unha lenda dunha moura que vivía ali no Crasto, que dicían que tiña moito ouro, que era moi guapa, e que tiñan porcos ali, e que tiñan un pouco de cousas ali, sí, que vivía unha moura ali, que traía os porcos fora por ali adiante, e que non sei o que foi. Unha moura moi guapa, que traía moito ouro colgado, que tiña o pelo moi largo, porque está hai moitos anos, como contou isto, sendo eu rapaz. Estas historias contábamos dous vellos, un é primo do meu pai, que outro era un vello dali do pueblo, que cando era pequeno que íbamos po monte, carvacas, pois jardábame e miñas vacas, e era o que me contaba esas historias. Hai un penedo que se chama o Penedo da Moura, entonces dicían que ali que vivira a moura, que non se sabe se é verdade ou mentira, que saía cunha pita con polos de ouro, e tiña o pelo de ouro tamén, e peinábase con peinos de plata. Entonces que había que lle dicir, moura, moureza, dame da túa riqueza que eu che darei da miña pobreza. Pero, eso non se sabe se nunca na vida asistía, como os outros penedos, que así que son cousas desas dos antigos que pasaron, cousas desas. Entón, eu iso contábamos, porque íbamos carvacas, cando éramos rapaces e xa máis maiores. Entonces íbamos para ali, para eses penedos, non era como hoxe, estaba todo comido porque había moitos animales, había unhas 200 vacas ou máis. Entonces o penedo estaba visible. Entonces sentábamos ali a conversar, os maiores eran os que che contaban esas cousas. Entón dicían, ves, aquí dixeron que hai uns tesouros aquí enterrados entre os dous penedos, que había unha distancia, ao mellor 20 ou 40 ou non sei os metros que houbera, que había. Entón dicían que ali que había un tesouro. Sería para nos, non sei, xa lle contarían tamén eles e eles contábanos a nós, era pois como o da Moura, era unha leyenda máis ou menos. E estes que hai neste monte de Haití, isto é os penedos de San Lorenzo, isto é de Haití, deste lado. É que tamén unha laxa que hai ali, que ao ler nun libro que sabría, que dentro que din que estaba chea de ouro. Nadie entrou, creo que mirar, porque tiña medo de entrar ou ler no libro e que depois xa non sei. Ese libro non sei que non cheguei a velo. Nin se sabe que non ten, nin nada deso. Pois sería dos mouros ou non sei, porque mouros, pero non se sabe de quen era o tesouro, nin como era o choio. Falaron de que sí, que era o que non entraba nadie, que tiña medo de entrar, claro, por se cerraba o penedo ou que sei ou como sería a historia. Fomos ali un montón de veces a ver aquel burato, pero non hai máis nada que aquel burato. Unha pedra ali, unha laxa moi grande,
co burato ali feito así como metido, ou intentaron picar, porque dixeron, o mellor só hai un anaco de pedra e depois se podese pasar, ou, bueno, pero non sei máis nada. Algúnas lendas de Mouras narrannos unha viaxe a un outro mundo, non? A un mundo fantástico, diferente, o mundo da mourindade. Nestas viaxes a Moura fai de guía de un ser vivo que é introducido nesa outra realidade, nesa outra dimensión onde habitarían estes seres mitolóxicos. Temos un exemplo nesta peneda que temos aquí detrás, o Conde Aventureira, no concello de Sanxenxo, donde narra a tradición, non? As lendas locais falan de que un día viña por aquí unha rapaza dunha aldea veciña que estaba recollendo leña e ao pasar a carón deste penedo unha moura apareceuselle peiteando os seus cabelos dourados cun pente de ouro e ao ver a nena fatigada con ese feixe de leña, pois achegouse a ela, secollo a suor da frente, deulle un bico e levouna con ela ao interior da peneda onde estaba o seu pazo, non? O seu palacio, onde podía introducirse no seu mundo. O caso que a moura levou a rapaza nesta viaxe a esa outra realidade e non se volveu a saber nada da rapaza ata que pasaron moitos anos. Ao pasar moitos anos, os veciños da súa aldea veron aparecer de novo, cargada de anéis de ouro, colares de ouro, unha faldriqueira chea de moedas de ouro, e o que lle chamou a atención é que a nena seguía sendo igual de nova que cando desaparecera había moitos anos. Sorprendidos falaron con ela e ela contoulles que se topara coa moura que vivía no Conde Aventureira, que a moura levara o seu mundo interior dentro ou baixo esta peneda e que ali quedou fascinada cos tesouros que tiña, cos zapatos con fibelas maravillosos e que lle dera todos eses tesouros, non? Cando a rapaza regresou á súa aldea, para ela pasaran simplemente unhas horas, pero para os seus veciños pasaran moitos anos, non? Porque o tempo no mundo do máis alá, no mundo fantástico onde habitan estes seres míticos, onde habita a moura e o mundo da mourindade, o tempo pasa de forma diferente. Curiosamente, moi perto de aquí, a escasos kilómetros, está o mosteiro da Armenteira, onde se narra tamén a famosa historia de San Ero da Armenteira, que sufriu tamén unha experiencia deste tipo, na que, tras un momento de éxtase, pois accedeu ao paraíso e cando regresou ao seu mosteiro pois pasaran 300 anos. Non? Vemos como se vai repetindo ese esquema de que a viaxe a ese outro mundo pois supón tamén unha forma de transcurrir do tempo diferente. E moitas destas lendas tamén se di que quen revela, quen conta o que viu no outro lado, pois ou perde a voz ou incluso pode acabar morrendo como lle pasou a San Ero da Armenteira unha vez que acabou de narrar o sucedido. O certo é que esta peneda ten tamén un carácter especial para os veciños da contorna porque aquí, coincidindo pola Pascua, facíase tradicionalmente unha merenda. A xente viña a comer ao redor deste penedo, un penedo que non está cristianizado, non hai ningunha capela ou ermida ao seu carón, está soa neste bosque, pero a xente seguía vindo a merendar, a comer ao redor da pena e tamén os rapaces, pois unha forma que teñan de demostrar un pouco o seu valor, as súas habilidades, era intentar subir ao alto da pena axudados só con pértigas feitas con algúns das ramas ou dos eucaliptos que hai na contorna. Dis que no Pozo do Encanto do Cadramón vese na auga a cara dunha muller moi bonita. Tamén din que é moi perigoso quedar ali mirando porque o tempo que mires convirtes en 200 anos. Outra desas xeografías asociadas a estas viaxes ao mundo encantado das Mouras é este lugar onde nos atopamos, o Conde da Romaíña, na parroquia de Nantes. Según a tradición, tamén, entre estes penedos, ou no interior destes penedos, habita unha moura. Unha moura que garda os grandes tesouros, non? Como adoita acontecer neste tipo de relatos. Conta a tradición tamén que unha vez chegou por aquí, por a parroquia, un paragüeiro, coñecedor de que existía un home moi valiente, garrido, que non tiña medo a nada na aldea, un tal Manoliño Currutaco, pois foi falar con ele e dixo que se era tan valiente que a ver se atrevía a chegarse aquí nunha noite de lúa chea e no momento que soaran as campás da igrexa ás 12 da noite, pois que se abriría a peneda e que a ver se atrevía a entrar neste mundo máxico encantado da Moura. Así fixo este Manoliño
esperou o día que era lúa chea, ás 12 da noite, cando sou as campás marcando esa hora de medianoite, achegouse a esta peneda e a peneda abriuse. E nese momento apareceu unha moura que lle dixo que o podía acompañar con el o interior do seu mundo e que se era capaz de levarse o tesouro que tiña, pois que ela quedaría desencantada e podería quedar libre. Manoliño así fixo, acompañou no interior da peneda e cando chegou a donde a moura tiña guardado o tesouro, o home quixo botarlle man as alfallas, pero a moura nese momento convertiuse en serpe. Aí comezou unha loita entre o Manoliño e a serpe que escoltaba, a serpe moura que escoltaba este tesouro, ata que el, xa casi agotado polo esforzo, conseguiu doblegar a serpe, coller o ouro e marchar. Pero conta a lenda, contan os veciños da contorna, que cando estaba chegando xa ao final do corredor que daba acceso á saída deste penedo, pois a pedra estaba pechada e Manoliño non puido sair cos tesouros, polo tanto, contan que aínda hoxe en día sigue encantado no interior desta peneda, no interior donde está a moura no seu mundo. Na cascada, onde está a cascada ali, non é? A cascada, hai ali a esquerda do río, o río van para baixo, non? A esquerda, ves ali unha porta, parece a porta dunha casa, non? E logo tamén se dice que aí que hai unha entrada para un túnel que despois dentro encontrase un túnel oscuro, e dentro dese túnel, ese túnel forma un laberinto que se supone que dicían que se alguén entra aí que se perde dentro e despois non é capaz de salir. Pero collendo outro túnel que hai e tal, que se encontraba unha sala, unha amplia sala chea de ouro. E ese ouro que estaba resguardado tamén por unha chica. Un encanto. E esa chica que estaba aí resguardando ese ouro é a que tiña a salida, que podía salir arriba a Peñafiel, que tiña unha salida arriba ao alto de Peñafiel. Entón, ela contabanlle xa as aguas dela, que chamaban os pasos de Portafereiro, que ali diz que unha de noite, cando era lúa chea, que aparecía sempre unha moura, unha moza, non? Era unha moura sentada ali nos pasos, moi bonita, guapa, volvía a describir como rubia, de ollos azuis, moi guapa ali, sentada, e sempre moi triste ali. Aparecía, despois desaparecía, máis ou menos ás 12 da noite. Entón, esa historia ven de que, dice que no pueblo había un campesiño, un mozo moi guapo, que namorouse dunha moura. Entón, o pai da moura, o mouro, non quería para nada que andivera con el. Pero ela non lle facía caso, escapaba, encontrábase co campesiño, ali nos pasos de Portafereiro encontrábase con el. Entón, o mouro enterouse e matou o noivo. Entón, ela despois coa pena viño aos pasos e tirouse á poza, que había unha poza, tirouse á poza e morreu ali, matouse ali, afogada. Entón, porque dice que nas noites de lúa chea, ela sai afora a chorar polo seu amor perdido, que era o campesiño, que naquele momento xa estaba morto. Habría que falar da moura caníbal, da moura antropófaga, había que falar da moura que reclama os servicios da muller humana para que lle dea de mamar aos seus fillos, habría que falar da moura que trata con nenos exclusivamente, que é a caníbal, e que se non cumpren o trato acaban, como di o dito, fritida Isabeliña Sabelón, fritida en aceitón, non? É dicir, que personaxe é esa moura que única e exclusivamente ten relación cos nenos? Probablemente ten moito que ver, eu seguramente non son quen para dicilo, ten que ver cos cocos, ten que ver cos asustanenos, ten que ver co mundo do medo que foi a base, e sigue sendo, a base da, chamémoslle, domesticación do ser humano, que cando bebé hai que poñerlle os límites, non vaias, non pases, que caes, que te rompes, e esa moura ocupaba espacios nos que o neno non debía ir, non debía acudir, e, sobre todo, cando falamos da cultura desta moura coa nosa cultura e co sistema de vida tradicional, case sempre son nenas as vítimas, e sempre
eu creo que sempre, son pastoras. Son nenas que están soas no monte. Sabemos, por referencias do pasado non moi lonxano, que normalmente os nenos non ían sós cogando ao monte, senón que ou ben ían acompañados de adultos ou ben ían en pandilla, non? Pero hai cantidad de relatos que nos falan de nenos sós no monte, ou que comeu o lobo, ou que comeu a moura, etc. etc. Estamos nos asentos dos Mouros, na croa de Sotomerille, onde hai moitos anos víanse aquí roupa colgada pola mañá, aparecían durante todo o día pois roupas aquí, de principio non eran de ningún veciño, de ninguna veciña da zona, e despois pola noite esas roupas recollíanse, non? A noite xa non quedaban esas roupas, non? Entón, falábase que eran as roupas dunha moura que vivía aquí na croa de Sotomerille, e que esas roupas non se podían vir coller, non se podían roubar, e que eran un elemento sagrado que non intocable, non? Pero había por aquí unha pequena que se chamaba Anita, que lle atraía esa roupa, non? E sempre, claro, era unha pequena, que non había ese acceso a toda a roupa que la vía, esa tan bonita e tal, hasta que un día se ve que subiu aquí á croa a buscar algo de roupa, non? Entón esa pequena desapareceu. Todos os veciños e veciñas da zona empezaron a buscala, a pequena, non? Chamaban por ela, pero a pequena non aparecía. Dicían que algunhas veces, mentre buscaba a xente, que soía unha voz que decía: Anita bonita, me la llevé yo polos vestidos que me robó. E esta é a historia. Esta lenda contou-me a miña mai xa cando eu era pequeno, cando falaba de Sotomerille, e a súa vez contoulle a súa e contaba toda a xente de aquí desta zona cando viñan por aquí e falaban desta lenda e de outras moitas que ten este lugar de Sotomerille. Tamén me advertía a miña mai do perigoso que era andar por aquí por Sotomerille porque en calquera momento podías caer, podíase desfacer o chan e caer, porque Sotomerille estaba oco. Estaba oco porque por debaixo de Sotomerille existe unha cidade onde viven os mouros, non? Entón sempre me decía: nunca vayas solo e anda con moito cuidado cando vayas por Sotomerille. Son de Queirugás, de Verín, de Ourense. Ali tiven a sorte de criarme cos meus avós, foi a miña avoa, que está aquí ten 16 anos, a que me contou tantas historias de tradición oral, entre elas as mouras. Unha que me gusta moito, que tamén me contaba cando aínda non entendía que me estaba a contar, era a moura que, según ela, vivía na pena cavada. Decían que é a historia dunha nena que iba cas vacas. Ela sempre decía que nunca puido estudiar porque tiña que ir cas vacas. E como a ela lle pasou a esta rapaza, que un día, estando ali cas vacas, saiu daquel penedo unha señora moi fermosa. E lle pediu que lle quitara os piollos, e a rapaza fixo, porque sabían como sacalos. Despois de sacarlle os piollos, a cambio delle unha moeda de ouro, e simplemente lle dixo que non lle contara a ninguén, nin a súa nai. A rapaza toda contenta guardou o segredo, e o día seguinte máis contenta foi ao monte. E apareceu de novo a señora, e pediulle de novo que lle catara os piollos, e que lle dera un pouco de leite da vaca. E a rapaza aceptou, e deulle outra moeda de ouro, e que guardara o segredo, que non lle contara a ninguén con quen falara. E así chegou á casa, pero aquel día, o segundo día, non se deu conta de que a nai a estaba vendo dende a horta e viu que sacaba a moeda da faltriqueira e entón xa lle dixo: nena, que estás aí? Ela intentou mentir, pero non foi capaz e ao final lle dixo a verdade. Pois nada, hai unha señora arriba, no monte de pena cavada, que me dá moedas de ouro a cambio de quitarlle os piollos e darlle leite, mamá. E a nai quedouse así como extrañada e dice: esa non é unha señora, é unha moura, nena. E ten moitos tesouros ali metidos. Só che dá unha moeda cada vez. Si, pois mañá pídelle 100. A rapaza foi e fixo que lle dixo a nai. E a moura colleu e meteuna dentro da cova. Pasou o tempo, chegou a noite e a nena non volveu a casa. A nai saiu a buscala ao monte, berrando: nena, nena, son mamá, nena. E din que ali, onde sempre iba ca vaca, só se escoitaba o vento, non había ninguén, era noite pecha. Aínda que contaba a miña abuela que se escoitaba música, que saía daquela pedra.
unha música así, na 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 na. É unha cantiga que dicía: Mariquiña por lengoreteira, está na miña barriga, fritida con allo e manteiga. E acababa así. Comía a nena, e a boa me dicía: ves, tens que ter cuidado, hai mouras boas, hai nas malas. Ben, pois resulta que un rapaz de Freixulfe iba coas ovellas para o monte, como era habitual, e un día, estando nos Xesto, que son os prados que hai lonxe da casa del, viu pasar unha muller moi grande que levaba unha pedra na cabeza. O neno quedou sorprendido, deixou-na ir, e cando voltou para a casa de noite, contou-llo a nai. E a nai dixo: ai, neno, ten cuidado porque o que viches é a encanta e pódete levar. Se te ve, lévate canda ela. Bueno, tens que prometerme non dicirlle nada se a volves ver. O neno prometeullo. O día seguinte marchou coas ovellas para o monte e non debeu de cumprir o prometido porque pola noite volveron as ovellas e o neno non volveu. Quedou no monte e nunca máis se soubo del. Eu son dunha aldea de Xinzo que se chama Lamas e ali a xente contaba unha lenda dunha moura no río Limia onde se iban bañar. Había cando os invernos e as riadas iban facendo pozos onde despois a xente se iba a bañar. Entonces había o pozo da Trave e o pozo da Moura, por exemplo. E no da Moura dicían que ali vivía unha moura que cando un rapaz se iba a bañar saía a moura e preguntáballe, e collíao, e preguntáballe onde quería ir, no cribo ou na peneira. Se dicía no cribo, levaba ao fondo do pozo. E se dicía na peneira, tiña que ir buscar ao fondo do pozo. Entonces, mentras iba a buscar ao fondo do pozo, o rapaz podía escapar e salvábase cando chegaba a un cruce de camiños. Esa a min contoume a miña mãe, e ela a mãe da súa mãe, e a súa mãe da súa mãe, e así. O sea, aprendida de xeracións e xeracións de xente. Estamos no barrio de Soutoxuste, no concello de Redondela, e aquí ao meu carón están as chamadas Pedras Abaladoiras, detrás a illa de San Simón e máis a fondo o estreito de Rande. Esta historia contoume a meu pai, que casou aquí nos anos 50, viviu en Soutoxuste. El era mariñeiro, como primeira profesión que tivo depois do casamento, e saía todos os días nunha gamela a pescar por toda a ría. E el coñeceu outros mariñeiros desta zona e entre todos contaban historias sobre este lugar. Nas Pedras Abaladoiras aparécese unha moura tamén sobre elas e ten unha particularidade moi curiosa que me contaba el, que lle cantaba aos mariñeiros, pero cada vez que os mariñeiros a escoitaban cantar, iso significaba que ia haber unha desgracia no mar ou que ia haber moi mal tempo. Era como un aviso aos mariñeiros de que non se metesen ese día a pescar e a remar porque podía haber ese tipo de desgraza. Tamén me contaba el que cando algún mariñeiro colleu o seu barco e empezaba a remar cara a ela, porque a escoitaban cantar desa maneira e a miraban encima destas pedras, ela o que facía inmediatamente era lanzarse ao mar e desaparecía debaixo das ondas. Samoroxaina, según a lenda, é unha serea que habita nas Islas do Farallós, concretamente na cova de Xambello. Dice a leyenda que cando fai moito mal tempo, que se subes ás rocas, toca o corno e ponse a fiar cunha roca facendo calcetís para o frío, para despois regalar iso aos mariñeiros. Esa é unha versión. Despois é a versión das mulleres dos mariñeiros que dicen que toca o corno para atraer aos barcos para que os mariñeiros se vayan ás pedras. Os mariñeiros dicen que non, que os avisa dos temporales para que se abran das pedras, porque o Farallón é unha isla que está moi bravía, onde ela ali está pescando, come mesillós, conchas marinas, ten unha cueva ali que moi adornada de eso, esa conta a leyenda. Unha vez ao ano, os mariñeiros, os pescadores, traena, pescan cunha rede, traena a puerto, e celebrase un xuicio. Celebrase un xuicio,
en donde hasta ahora sempre se leva suelta, porque a maioría dos mariñeiros queren que señala suelta porque senón quedarían sin ter que nos avisar dos temporales. Ela é unha serea, de cara non é moi guapa, ten un corpo esbelto, ten o rabo como a serea, é un pelo moi largo, un pelo loiro moi largo, é moi atractivo, está peinando cun peine, está fiando ca roca, ao mesmo tempo toca o corno, cando hai mal tempo toca o corno para avisar de que están cerca das pedras. Ten a cova de Xambello, sí, unha cova que hai polo norte da isla de Sombriza, pola parte norte, que é onde é máis bravío, que a cobra realmente estuviñou nela, a cobra existe. É unha furna que atravesa a isla de Sombriza de un lado ao outro, de norte a sur. Eu non a mirei a Moura, O meu marido penso que tampouco. A Poza da Moura, ao fondo de todo non pode chegar. Porque aí hai unha cousa que como un subterráneo. Entonces, esa poza dice, a Poza da Moura era unha muller que salía como unha ballena, pero que era da mitad para baixo pescado. E para arriba era unha muller, unha persona. Entón salía ao flote, pero sabe Dios, por centos de anos que pode haber, salía a flote a peinarse e a prepararse. Era un... Pero cando miraba xente... A peinarse en onde? Onde se puñía a peinarse? Encima das pedras. Das pedras, unhas laxes que había ali. A Moura tiña que ter uns días como para tomar o sol. Saliría no verán, non sei. Ou saliría moito no verán. E podería respirar tranquilamente na agua. É que nós somos xóvenes, nós iso oímos os nosos pais sempre. A Poza da Moura. A Poza da Moura. Sempre a Poza da Moura, Era como, vamos ao exemplo, unha ballena é igual. Miradas unha ballena ou deses, delfín deses que saltan na agua, e que o último, para baixo, que é unha ala. Si, pero para arriba, o peixe ten a cara de peixe. Era que ela tiña unha cara de muller, con unha melena, e dicen que se peinaba con uns peines. Pero claro, díceno. Dicen que os peines que tiña que eran de ouro. Quen mirou iso, meu filliño? Pero quen mirou iso? Supongo por non ser cada quen non mirar. Meus pais, polo menos, xa non dicían así. Claro, os pais dela que se viviran agora tiñan 100 canto. 130 anos, polo menos. Mais. Iso xa ven de atrás. Aí a Moura tuvo que haber esa... Pero o que digo eu, que onde está? Porque por onde escapou? Diliño, non se vive sempre, pudo morrer. Coa chegada do cristianismo, moitos dos atributos, escenografías e xeografías da Moura foron asimiladas pola Virxen e as santas. Pero eu non sei se a comparación valería ou non valería, pero para min a Moura, se me permite, e non creo que sexa irreverencia ninguna, é unha virxe do mundo pagán, da religión pagá. Ten todos os comportamentos que podemos atribuir ás virxes que nun sitio apareceron nun Penedo, noutro sitio apareceron nun Carballo, noutro sitio están asociadas a fontes curadoras como a Moura. Poderíamos poñer cantidad de exemplos, pero en definitiva eu creo que é ao ser feminino sobrenatural que no pasado fixo un papel similar ao da gran matrona, a gran deusa que fai a Virxe na religión actual. As camas e berces da Moura acabaron convertidos en camas de santas. As fontes onde aparecía en fontes milagreiras. Os gigantescos penedos que portaba pasaron a ser obra da Virxe. Unha Virxe e unhas santas que, como a Moura, tamén peitean os seus cabelos con peitos de ouro, que fían na roca da vida e incluso tamén se aparecen na mañanciña de San Xoán. Estamos nunha parroquia de unha aldea de Escuadro que se chama Penadagua. Aquí hai unha lenda dunha pedra que contaba a miña abuela pequena,
que era que unha señora de unha parroquia daqui de lado de Grava viña todos os días a bañarse aquí e quedaba aquí a dormir. E así un día tras do outro, e de repente desapareceu, e non a volveron a ver. E descubriron que era unha santa. Entonces hubo un rifirrafe coa parroquia dela, a parroquia de Escuadro, que facemos ca santa. E a santa, como decía a de Grava, que era deles, sempre a levaban para Grava, pero a santa sempre desaparecía e volvía a aparecer aquí. Entonces dixeron, pois hai que buscar unha solución, porque non podemos estar que nós levando a santa para lá e a santa volva outra vez para o mesmo sitio. Entonces a única solución é un carro de bois, que os bois son moi inteligentes e facemos eso, a ver que é o que fan os bois. E puxeron a santa nos bois, e claro, os bois, a sorpresa foi que os bois foron directamente para Escuadro, non foron directamente para Grava. Entón, aí houve un troco entre dunha parroquia a outra, entón, que dixeron, pois bueno, que queda santa en Escuadro e non levamos a acampar, porque aquí había unha capilla, aquí ao lado había unha capilla, e levamos a acampar. Si, e non se bañaba e se deitaba, quedaba dormida aí. Dicen que é porque se facía de noite. Entón, que non podía volver a palá outra vez, era que se quedaba aí dormida, por eso ten a forma de cama. Din que as personas, pola mañá, moi cediño, a xente viña a buscar auga para San Xoán, dice que está, non sei se é porque é bendita ou é porque é San Xoán, non sei que viñan, e que collían a auga e miraban na agua, miraban a lúa a bailar os do sol. A Santa Isabel, pois, sei que apareceu aí. Pero o lugar era de Grava, da parroquia de Grava, e máis de Escuadro. Os de Escuadro querían a santa, e os de Grava querían a santa. E viña, a santa non marchaba. Viñan a buscar de noite. E levaban para Grava, e os de Escuadro iban a buscar. E como por aí era seco ao extremo, pois quedou na parroquia de Escuadro. É na parroquia de Escuadro está. Que se lavaba nunha fonte que había lá no río. Pero agora a fonte non hai, porque fixeron unha pista e ninguén lle falou nada dela e taparon. Agora non hai fonte. É que se lavaba lá, é que se puñía no puente. Lavábase, mas peinábase, claro. Alá na fonte. Chamanlle a fonte de Santa Isabel, eu non sei. E despois viña para aí. Porque é a forma da santa. Seica. É a forma de estar a santa deitada. Por arriba para ali ten a cabeza e despois para baixo é o corpo. A santa estaba embarazada. É a nai de San Juan. É claro. E a outra santa que está con ela, pois é a prima que a visita. A Santa Isabel é esta. E esta é a prima que a visita. Que visita a Santa Isabel. O seu fillo é San Juan, porque na canción, pois, no himno que se lle canta pola novena, pois se númbrase moitas veces. Eu que sei que estaba nunha grade ou non sei que, ali na Ponta Muiños tamén, no río lá onde é a fonte. Claro, unha grade serían os paus atravesados, é que se puñía ali. A galiña cos pitos, a mala santa. A santa é máis peinándose e todo, alá no río, cando nació o sol. Tamén aquí na Peneda, o 24, o outro día do fumazo, decían que bailaba o sol aí na Peneda, na auga, pero eu nunca o vin bailar, tamén nunca fun ver. E outra relación que ten a Moura moi importante é coa galiña dos pitos de ouro. Sobre os petróglifos aparecen os pitos de ouro, tamén, é moi importante. É o que se di, que si a galiña, esta relación, é a mesma Moura, que se metamorfosea en galiña, é unha compañeira, pero aparecen as dous, salen dun cano dunha fonte, sale a galiña, e por a mañaciña, sobre todo o día de San Xoán, salen ali e sale tamén a Moura, as dous pasean xuntas. Despois, aquí hai todos os días 2 de xullo unha romería que dice Cantera Pagano, agora converteuse en cristiana, pero bueno, que a xente ven aquí de moitos tipos e de moitos sitios, porque dice que é curativa. Dice as verrugas, da espalda, de psoriasis, de moitas cousas. Entón, que fan? Ou lavan aquí as mans, ou levan a agua, e despois botan monedas arriba. Non sei se ves arriba, arriba hai o charco, a poza de agua, é unha cama
é unha, bueno, a cama non, unha figura dunha muller tumbada, que decían que non dormía Santa. Bueno, pois estamos aquí no Monte do Espiño, aquí na parroquia de Santa Mariña de Cabreiros. Estou aquí preto da fonte da Santa Mariña. Aunque vexedes aquí un bosque todo cheo de budueiros, autóctono, non podemos dicir de outra maneira, aquí hasta os anos 60, 65, houve sempre unha romería, que viñen aquí a esta fonte da Santa Mariña, por devoción, evidentemente, pois que viñan lavar os pés, as mans, pola devoción que había, como xa dixen, hacia esta santa, non? Subían desde a capela, desde a igrexa do Chao, subían por aí arriba e despois de facer aquí as súas ofrendas, sentábanse, bueno, a merendar e a comer, e era un día festivo aquí para esta parroquia, é moi importante. Sigue sendo, porque é a nosa patroa, pero non se fai esa romería desde hai muchísimos anos, estou falando casi de 50, 60 anos. Por que? Bueno, porque a Santa Mariña de Cabreiros foi unha santa mártir, según conta a lenda, aunque hai outras que diverxen e vertebran por moitos sitios, pero a que nosotros temos aquí é que ela era a filla dun gobernador romano, que tuera 9 fillas, e que mandou desfacerse delas, non? Entonces, a nai, que non quería desfacerse delas, matalas, encargoulle a unha servente, a Silas, me parece que se chamaba, que fixera con elas, pero que para non matalas, non? Ela reparteunas en familias cristiáns, por todo o país, por toda Galiza, e a Santa Mariña veu a parar aquí. Este gobernador, axiña que se enterou que nos mataran, buscounas, bueno, un pouco para que se convertían outra vez á religión que el quería, e non á cristián, lles perdoaría. Eso non pasou, evidentemente, parte delas, entre elas, bueno, a Santa Mariña de Cabreiros, aquí, según conta a lenda, foi martirizada. Aquí había unha chanta enorme, un chantón enorme, que, según contan, eu non cheguei a vela, aí se vía reflexado un pouquiño as mans onde elas a mandaron apoiar antes de decapitala, martirizala e máis cortarlle as mans. A lenda remata dunha maneira moi simbólica para aquí, para a parroquia, non? Porque cando lle cortan a cabeza sae rodando e dá 3 golpes antes de parar. Neses 3 golpes saen 3 fontes que emanan auga dunha maneira evidentemente significativa. E aínda a día de hoxe sigue creendo nesa cualidade, porque prácticamente o 90% da parroquia de Cabreiros mantense das augas que saen da fonte da Santa Mariña. Son a auga que chega ás casas. E a fe desta auga levaba a moita xente a vir nesas romerías a pé, de rodillas, de xeonllos, por aquí arriba, hasta chegar aquí, dende a igrexa bella do Chan. O sea que estamos a falar de 1,5 km tranquilamente, bueno, cunha costa bastante pronunciada. Todo para virse lavar aquí. Claro que había unha atribución medicinal hacia estas augas, ben seña para as pernas, para as mans, para a pel, para algo que realmente eles sentían que debían vir todos os anos para aportarlle esta auga esas solucións curativas, non? Esas romerías foron durante muchísimos anos moi multitudinarias. Ben é certo que despois de que pasaron os anos, agora aínda se sigue tendo parte desas creencias, e sigue tendo parte desa fe. Por qué? Porque ainda é o día de hoxe que moitas veces me chaman a min, e se non veñen eles que se coñecen onde está o sitio da fonte, porque para bautizar os seus pequenos. E veñen e collen esta auga, lévana hacia o culto, hacia a igrexa, para bautizar con esta auga da Santa Mariña, da fonte da Santa Mariña, neste caso, os seus pequenos. Pois estamos na fonte das Coruxeiras, de Santa Cruz do Valadouro. A esta fonte tamén lle chaman fonte de Santa Helena, porque din que en tempos, na igrexa que vedes aquí detrás, no castro, había unha Santa Helena, e esta santa escapaba todas as noites da igrexa e viña para a fonte. Entón, un día, os veciños foron a xunto dela e preguntáronlle: pero señora, usted, por que escapa da igrexa? Ela díxolle: é que eu ali non me afago. Un proceso de degradación cara a bruxa ou a abella ou un proceso de sublimación.
E a outra faceta que teñen as fadas como amantes, a veces podemos parecer que son cousas diferentes, tamén está en un documento do século XI, de Burjas de Mors, donde di que na Edad Media se sabía que os homes tiñan relacións cunhas mulleres dos bosques que el chama agrestes feminae ou agrestes silváticas, donde tiñan relacións sexuales con elas. Todo ese tipo de cousas foi condenado pola Iglesia, estaba moi mal visto todo ese tipo de cousas, e a partir de aí deriva a visión da moura como bruxa, como mala, hai que huir dela. Pero a outra, a sublimación, é a figura da Virxe María. A Virxe está ben sellada exactamente como a moura coas aguas, co paisaxe xabaxe, Montesío, se aparece nunha cova, o sea que a geografía mítica da Virxe é a geografía da moura, non? Tamén que dalle ofrenda, tamén hai que guardar secreto, cando aparece un rapaciño non hai que contalo, o sea que todo ese tipo do relato, ao fondo, está tamén recollido nestes relatos marianos. Pola contra, aqueles aspectos máis difíciles de asimilar pola nova fe, como a súa sexualidade, o seu contacto co alén e o seu aspecto escatolóxico, pasaron a ser demonizados e a moura reconverteuse en moitas lendas nunha bella bruxa coa que asustar os máis cativos. E a min o da moura, pois era un padriño que era da miña nai, mar meu, entonces asustábame, decíame, e ven, que ven aí a moura que te leva. Entón eu iba subindo a escaleira, iba mirando para arriba para o Penedo, a ver se viña. Pois aí tiñan os rijáns unhas propiedades, uns matos. E aí diz que veu unha mora, contaba meus abuelos, meu abuelo, veu unha mora e que se acobijou aí. Fixe unha cova, unha cousa, e acobijouse aí e estaba aí. Pero non facía mal a ninguén, nin nada. Pero despois diz que ia mirar con unha bula ou con un bulo, ou con non sei que miraba era de noite, pero de día que non andaba. E despois se foron os rijáns e non a quixeron no mato, non a quixeron no... Os dueños da propiedade non a quixeron ali. E botaron-na fora. Coño. Botaron-na fora e ao botala fora ela marchou dali. E ali onde está aquele moinho, que era o moinho da Estrela, había o moinho da Estrela, mas o moinho do Ouro, que é o de arriba. Fixe unha casiña de pedra, unha casiña pequena, e meteuse ali. Meteuse ali naquela casa, pero despois a mora marchou, ou desapareceu, ou marchou de aí. E ao marchar de aí, nese sitio onde tiña esa casa, esa mora, escarralharon todo e fixeron un moinho. Que é ese tal moinho do Ouro. Monedas de ouro ali, ou un tesoro, ou non sei que encontraron, que iso hai moitos centos de anos que sería. E iso é o que eu sei do moinho do Ouro, fixeronlle o moinho do Ouro, porque o fixeron no sitio da caseta esa, da unha casiña que tiña a mora esa. A ela botou unha maldición, que aquela familia que nunca tuvera descendientes. Ninguén lle heredara os cachos eses. E foi certo. Non tuveron, eran 4 irmáns, e ningún deles foi casado, nin tuvo familia. Foi certo. Ou a moura, a que sae polo San Xoán, é dicir, está vinculada ao tempo ritual, ao solsticio, etc., etc. Está a moura que se transforma, e non sabemos moi ben, cando oímos as descripcións, se é unha bruxa, se é unha fiadora que aparece nos camiños de noite, cando a moura, digamos, tipo, sempre aparece de día ou nos amenceres. É dicir, que é un personaxe tan complexo que eu creo que xustamente por eso é o personaxe clave da mitoloxía popular galega. Que era precisamente pola rocha que temos detrás, que había aquí a lenda dos encantos de San Juan.
Estas lendas sempre están relacionadas con o río, normalmente unha curva do río, onde fai forza, e unha rocha. E se abre. Na noite de San Juan se abre e salen todos os encantos que hai dentro. Dicían que os puñían, que os sacaban aquí nunha manta e que os puñían á luz da lúa de San Juan e despois volvenos a entrar. Naide os viu porque se os ves quedas encantado para dentro, entonces a noite de San Juan procurábase non pasar moito por aquí. Era unha chica rubia de cabelo largo que se peinaba con peine de ouro e salía aquí a peinar os cabelos e salía unha galiña con pitos de ouro. Pero claro, se colles un pito deses, pois te faría rico, pero tamén tiña esa outra historia de que entrabas aí, na rocha, entonces... Pois según, eu era pequeno, claro, moi grande non son hoxe tampouco, pero bueno, e había aquí un señor que naceu ali, e contoume o conto ese da fonte, que polo San Juan salía unha rapaza antes de salir o sol. Salía con os peines de ouro, e peinábase ali, pero despois volvía a desaparecer. Esta o ano non se sabía máis nada dela. Foran da auga, o sea, estaba peinándose con os peines de ouro. E dicen que había un encanto. Iso non sei se ouviu ou non, pero a historia está aí. Daquela había, e logo as meigas, tamén había as meigas. E salían as meigas tamén, e había que ter cuidado con eles, porque que eran medias atravesadas. Pero eu deso non me acordo. As meigas salían polo San Juan, me parece, para iso se facía o lume, non sei que. Eran polo San Juan cando había as meigas, cando salían. Bueno, salirían a calquera hora, pero polo San Juan máis. Bueno, este é o lugar de Monteneme e pertence ao concello de Carballo. E isto é o que lle chamamos aquí a Eira das Meigas. Vale, miña avoa contábame que o día da noite de San Xoán as meigas xuntábanse aquí neste círculo e bailaban e facían a súa festa ao redor deste espacio. Sí? E dicían que aquí non medraba a erva, donde bailaban as meigas non medraba a erva, e que a xente, a noite de San Xoán, pola gracia, quería subir ao monte, pero que cando chegaban á metade do camiño se empezaban a sentir ruídos, se empezaban a escoitar cousas estranas e ao final todo o mundo lle daba un pouco de medo e ao final non acababan subindo. A día de hoxe todo ese espacio está totalmente vallado porque aí hai balsas con residuos tóxicos, pero toda esta zona foi sempre considerada a Eira das Meigas, onde bailaban aquí as meigas, o día, sobre todo, a noite de San Xoán. Estamos na Veiga da Lagorza do Cadramón e aí no centro vedes a pena da meiga. Contan que un veciño daqui pasaba un día por este camiño e veu saír da pena unha vella que tiña os cornos de ouro. Entón, el quitou a pucha que levaba, guindoulla e dixolle: toma da miña pobreza e dame da túa riqueza. Mais a vella non lle fixo caso, seguí o seu camiño e foise. Estes mesmos relatos que nós aquí asociamos ás meigas, noutras rexións europeas son as representantes das mouras as que xustamente son as que protagonizan ese tipo de narracións, non? Venme á cabeza en concreto o encontro desafortunado de un home ou un mozo de noite, nesa noite de San Xoán, ve nun río bañándose as mouras e estas o perseguen e consegue in extremis chegar á súa casa, pechar a porta
impedindo que o peite que elas lle guindan, o peite do liño, impacte nel, queda cravado na porta. Este tipo de historia, justamente en Holanda, son as damas brancas, que serían máis ou menos as equivalentes ás nosas mouras, as que protagonizan este tipo de relato. A moura xestiona o pasado, o presente e o futuro. Aparece dotada de atributos divinos e amósasenos como unha potencia creadora, non só da paisaxe e da terra, senón tamén da cultura e da civilización. É, como ocorre en moitas cosmogonías do mundo, un ser divino e civilizador. É a deusa creadora, que construe o mundo e a cultura. Todos estes relatos de mouras que atopamos espallados polo noso territorio configuran de por sí un mito, un gran relato mitolóxico, o mito da moura. Pero en realidade estes relatos teñen un gran valor, porque a mitoloxía reflicte a forma de pensar de un pobo, a súa cosmovisión. Os mitos, xa que logo sirven para explicar non só de onde veñen as cousas, non só as orixes, non só o medio natural, senón tamén, como digo, o medio cultural, o nacemento das tradicións, das normas sociais, do comportamento, o comportamento que se considera correcto dentro dun contexto cultural. Para todo eso sirve a mitoloxía. Por eso a mitoloxía reflicte tamén os prexuízos, os valores, os estereotipos propios desa cultura, e por eso é tan importante estudar a mitoloxía, porque a través da mitoloxía podemos estudar e entender como pensa ou como pensaba un pobo. Se a arqueoloxía nos informa sobre o pasado, a mitoloxía nos pode dicir moito sobre ese pobo que mantén aínda vivo eses relatos. A mitoloxía dun pobo supón un sistema de pensamento, e poderíamos incluso decir que a mitoloxía é a historia sagrada dun pobo, e na historia sagrada do pobo galego a moura é a súa principal protagonista. Penso que había que darlle máis difusión, que isto é un tipo de literatura oral que se debía coñecer en toda España. Penso que é unha cousa que define a Galicia, aos galegos, a muller galega, a maneira de pensar que temos nós. E, por tanto, é unha verdadeira maravilla que había que espallalo e recollela. Sobre todo, ensiñarse aos nenos nos colexios. Galicia é un nome feminino, e a paisaxe de galega é unha paisaxe feminina, donda, rodeada, suave, circular. O círculo na relación coa muller, non é o triángulo. E esta terra foi traballada polas mulleres. Aquí, a agricultura de sacho fixeron fundamentalmente as mulleres. É unha terra feminina, traballada polas mulleres, modelada polas mulleres. E todo o encanto que ten Galicia é porque é unha terra moi feminina. Para min sí é unha deusa. Mais que unha deusa é a natureza, con mayúsculas, a mai terra. Porque por esa forza que ten para levar penedos na cabeza, por esa capacidade que ten de aparecer e desaparecer e someter a probas, parece má maternidade tamén, ou a sensualidade, non sei, todo o prohibido, non ten iniciativa, non sei, me fascina esa muller con mayúsculas, non? E me recorda moito a miña abuela tamén cando viña cargadiña con cousas na cabeza, non, pola brea, sin maus. Era como, todas somos un pouco mouras, non? Como rescatar un pouco iso. E sempre dicían a ela, que ela tamén tiña os ollos claros como a min, a pel branca e tal, se non seríamos das mouras, non? Como ela era media así, meiga, curandeira, sabes? Tiña, como ela dicía, eu sinto outras cousas que outros non sinten. Non sei, criándome con ela, que sempre me dicía, porque dicía, abuela, son contos, non son contos, nena, son verdades.